Buenos días a todas y a todos. Antes de iniciar a sesión ordinaria do Pleno de 30 de xuño de 2017, temos pedidos dúas intervencións que cumplen con requisitos do reglamento, que é solicitala por escrito e co tempo que marca o reglamento do Pleno da Deputación de Pontevedra, dúas palabras. En primeiro lugar, de María Cristina Rodríguez Pérez, en representación da AMPA Alborada, do CPI da Ribeira de Porriño. Para expor aquello que considere oportuno, tenga a palabra por 5 minutos. Buenos días. Me llamo Cristina, soy la presidenta de la AMPA de CPI de Ribeira y vengo a hacer un manifiesto. Nosotros, desde la AMPA de CPI de Ribeira, só podemos transmitir a nosa indignación, a nosa frustración por o peche de eso no noso centro. As autoridades educativas dinos que os nosos fillos van ser beneficiados desa medida, porque o centro no que se van ser escolarizados dispón dunha mellor oferta educativa. Non queremos poñer en cuestión o IS Ribeira do Louro, onde queren levar os nosos fillos, nin o seu profesorado. Pero tampouco dispomos de que nos fagan comulgar como rodas do muiño. Sabemos perfectamente que ese traslado obedece a motivos económicos. Trátase dun recorte máis do que se veñe facendo nos servicios públicos. Nunha reunión que tiñamos co xefe provincial da Consellería de Educación, pretenderon tomarnos por parvos. Todos foron alabanzas para o IES ao tempo que se desacreditaba o centro no que educan os nosos fillos, coa intervención dunha inspectora que hai 3 anos que non supervisa o centro. Cando lle falamos de masificación, prometeunos que habría 3 cursos de primeiro con 17 alumnos cada un, cando as contas reais son de 4 cursos de 25 nenos, sin contar os repetidores. Ademais, están obrigando ao centro a levar os nosos nenos a que pasen a visitar o centro IES e a amedrantar os seus pais poñéndolle unha fecha límite de matriculalos, que non podemos consentilo cando aínda non se está registrado no DOGA. Ademais, nunca se tivo en conta o aspecto humano. O CPI é a nosa familia, é a familia de todos nós. Os nosos fillos van felices ao seu colexio, que en moitos casos tamén foi colexio noso. Eles non superan irse de aí, ni nos que se van. Hai que ter en conta que no CPI hai unha gran maioría de alumnado de raza xitana, integrado xa no centro, que nos deu moito traballo aos seus profesores. Despois dun longo traballo de inclusión, e agora vai sufrir un retroceso moi grande. Instamos a Consellería de Educación que reconsidera a súa decisión tomada dun xeito unilateral, sen contar coa comodidade educativa e tendo en conta só os seus intereses. Se isto chega a pasar, que nos cerran a eso do CPI da Ribeira, nos pedimos que se nos modifique o horario dos buses, xa que os nosos nenos pequeniños de infantil e primaria están chegando ao colexio ás 8:20 da mañán, onde algúns se recollen ás 8:15 da mañán da súa casa. Están chegando ás 3 da tarde a casa. Creemos que é moito horario perdido polo camiño. Desde aquí pedimos que o CPI está en loita e seguimos luchando hasta onde nos deixen. Moitas gracias. Moitas gracias, dona María Cristina Rodríguez Pérez. Tomamos nota das súas reclamacións, que saiba vostede que dende este goberno da Deputación de Pontevedra defendemos o ensino público de calidade. Forma parte de esa defensa do ensino público de calidade o feito de que os centros estén adaptados ás necesidades dos concellos onde están ubicados. Esta é unha cuestión que ademais non solamente afecta a un centro, sino a 4 centros, e que se está reivindicando unha modificación da decisión. Nos faremos chegar á Xunta de Galicia a súa reclamación
como corporación, como, perdón, como gobierno provincial. Gracias por a su intervención. Tenemos también otra petición de intervención de don Francisco Hernández Soto en representación de alumnos da UNED Senior de Filosofía. Tenga palabra por 5 minutos para defender a su petición. Buenos días, señora presidenta, señores diputados, señores ciudadanos, también buenos días. En representación de los alumnos de la Filosofía de la UNED, quiero leerles este pequeño manifiesto que dice que los alumnos de la UNED Senior de Pontevedra, ante la eliminación de la filosofía en la educación, quieren manifestarse abierta y libremente a favor de la filosofía como materia de formación humana. Nuestro lema es Atrévete a pensar. La LOMCE ha recortado la filosofía en la educación en contra de las recomendaciones de la UNESCO. Recortar la filosofía es cercenar nuestra lengua y oído para no hablar ni oír, encarcelar el pensamiento, volver a la Inquisición. No. Queremos saber, es necesario pensar y para ello conocer, analizar, preguntar, responder. La democracia es respeto a las opiniones de los demás. Para ello es imprescindible formarnos desde la escuela en el pensamiento libre, conforme a nuestra voluntad y entender, respetando las normas que nos hemos dado y son la base de la libertad del individuo. Queremos hombres y mujeres libres que acepten el diálogo, no la imposición. Queremos pertenecer a una humanidad crítica y autocrítica y para ello es necesario conocer y saber. Es necesario ordenar la mente, y esto lo da la filosofía, como materia básica en la educación. Queremos ser personas libres, no sumisas. Queremos una democracia auténtica. Gobiernos, ministerios de educación, queremos educar para la filosofía. Partidos políticos, queremos leer en vuestros programas sí a la filosofía. Manuel Kant nos dijo, atrévete a pensar, y lo estamos haciendo. Nunca se logró que las personas dejaran de pensar, de conocer, de saber, de criticar. Venceremos una vez más. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Francisco Hernández Soto. Tomamos nota de su reivindicación. E permítanme que aproveite que están ustedes aquí para felicitar a esos grandes alumnos y alumnas de UNED Senior de Filosofía, da que nos sentimos tan orgullosos en la provincia de Pontevedra, de las personas que no cesan, no sé, o interés de aprender cada día máis de estar matriculados na UNED, terse convertido en grandes coñecedores do pensamento de todos os tempos a través de filosofía. Os felicito con todo o agarimo e estou segura que o fago en nome da toda a corporación. Tamén esa petición que vostedes nos fan a faremos chegar ás administracións competentes. Gracias pola súa intervención. Bien, finalizado esas intervencións solicitadas para intervir ante o Pleno, comenzamos xa coa orden do día deste Pleno Ordinario de 30 de xuño de 2017. No punto 1 da orden do día, aprobación do borrador da acta anterior, sesión extraordinaria do día 29 de maio de 2017. Hai algunha observación? Entendo que queda aprobada por unanimidade. Pasando á parte resolutiva do Pleno, no punto 2, declaración institucional para seguir potenciando a linguaxe inclusiva na Deputación de Pontevedra en todas as bases, comunicados e documentos oficiais. No nome dos 27 deputados e deputadas da Deputación de Pontevedra vou ler esta declaración institucional. Con motivo do cumprimento do segundo ano de goberno, esta corporación quere reiterar o compromiso da Deputación de Pontevedra coa implantación da perspectiva de xénero nos procesos de comunicación do organismo provincial. Na Lei Orgánica 3/2007 de 22 de marzo para a Igualdade Efectiva de Mulleres e Homes, establecese como criterio de actuación de os poderes públicos a utilización dunha linguaxe non sexista. No título 2, sobre as políticas públicas para a igualdade, regúlase no seu artigo 14.11 como criterio xeral de actuación dos poderes públicos
a implantación dunha linguaxe non sexista no ámbito administrativo e o seu fomento na totalidade das relacións sociais, culturais e artísticas. Para aplicar o principio de igualdade de trato e de oportunidades na sociedade da información, no artigo 28.4 establecese que nos proxectos do ámbito das tecnoloxías da información e da comunicación, sufragados total ou parcialmente con diñeiro público, se garantirá que a súa linguaxe e contidos non sexan sexistas. Finalmente, no título 3º, dedicado á igualdade e medios de comunicación, regúlanse medidas específicas para implantar a igualdade nos medios de comunicación social de titularidade pública. Do mesmo modo, no Decreto Legislativo 2/2015, de 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galicia en materia de igualdade, postúlase a erradicación do sexismo na linguaxe institucional e social, nos medios de comunicación, especialmente na publicidade, na educación e formación para a igualdade entre mulleres e homes e nas relacións laborais. Conforme a este marco legal, esta corporación, nunha das súas primeiras accións de goberno, comprometeuse a utilizar unha linguaxe oral, escrita e iconográfica incluinte e exenta de sexismo, que promovese a igualdade efectiva entre mulleres e homes, sendo conscientes de que a linguaxe é a ferramenta imprescindible para nomear a nosa realidade, converténdose así nunha arma fundamental de poder. O que non se nomea non existe. A Deputación de Pontevedra, dende o Servicio de Igualdade coa implicación do Servicio Lingüístico, Contidos Web e Comunicación, está a impulsar a incorporación da linguaxe inclusiva nos textos que se elaboran dende a institución provincial, incluindo tamén as campañas de comunicación institucional, páxina web ou calquera material que sirva como instrumento de transmisión. Unha primeira acción con vistas a introducir o principio de igualdade de oportunidades nas accións de comunicación foi usar a linguaxe inclusiva e non sexista nos contidos da páxina web da Deputación de Pontevedra, de maneira que as mulleres e os homes que reciban a mensaxe sintan o mesmo recoñecemento. Esta acción estendeuse as imaxes e as ilustracións. Preténdese visualizar as mulleres como persoas igualmente activas na sociedade, desbotando imaxes estereotipadas e construindo modelos de identificación que non sexan patriarcais que influan nas novas xeracións. Se queremos amosar a realidade da nosa sociedade, temos que rexeitar interpretacións desta, androcéntricas, e visibilizar e nomear as mulleres que, con éxito, desafiaron o modelo establecido, ocupando espazos tradicionalmente reservados para os homes. Temos que sacar a luz imaxes de mulleres presidentas, deputadas, enseñeiras, investigadoras, suizas, mestras da compostaxe, en eidos públicos de poder e outros, en lugar de mulleres en actividades de coidado ou do ámbito doméstico. En definitiva, trátase de potenciar a ruptura de estereotipos de xénero e visibilizar axeitadamente por igual as mulleres e os homes. Non estamos ante unha mera declaración de intencións, senón para reafirmar un compromiso adquirido, levando a cabo accións en todos os órganos, servicios, departamentos e centros que integran a Deputación de Pontevedra, así como o conxunto das persoas traballadoras desta institución, para seguir afianzando uns usos non sexistas da linguaxe escrita, oral e iconográfica. Por iso, cómpre incorporar o enfoque de xénero nos fluxos de información da Deputación de Pontevedra a través da elaboración, aprobación e posta en marcha dun regulamento de uso da comunicación incluinte, a edición dunha guía que facilite a implantación desta comunicación e a formación específica sobre comunicación e linguaxe como elementos de cambio cara a unha socialización en clave de igualdade dentro da programación da Escola de Igualdade María Vinyals. Todas estas accións están xa en marcha e presentarásen e desenvolveránse de modo inmediato para seguir na liña de construción dunha sociedade igualitaria. En definitiva, esta corporación, o conxunto da corporación, comprométese a seguir impulsando o uso da unha linguaxe inclusiva e non sexista, tanto nas actuacións administrativas internas e externas, como nas relacións coa cidadanía e as demais organizacións e institucións. Este
unha declaración que suscribimos as 27 deputadas e deputados da corporación. Como presidenta da deputación, quero engadir, ademais, que se calquera das deputadas ou deputados, en calquera dos documentos que se elaboran dende a deputación, observan que hai algunha palabra que non sea incluinte, que non incluan as mulleres, que o faga saber o Servicio de Igualdade para corresilo, porque certamente levamos dúcias, centos de anos sin nomear as mulleres e se poden cometer erros. E todas e todos temos que traballar para que esos erros sexan erradicados. Así que contamos co compromiso de todas e todos vostedes para que, se hai algún erro de comunicación ou de linguaxe, non lo fagan facer de saber de forma inmediata para corresilo. Por lo tanto, esta é unha declaración, repito, do conxunto das deputadas e dos deputados. Finalizado este punto 2, pasamos ao punto 3 da orden do día, aprobación do expediente para a convocatoria dun acordo marco que regulará a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación de Pontevedra. Observacións. Señor Benítez, ten vostede a palabra. Bos días a todos e a todas. Traemos aquí hoxe para aprobación plenaria o que é un acordo marco que vai a posibilitar poder contratar o que é o noso plan de conservación e rehabilitación de firmes. Estamos falando dun acordo, dun plan, unha planificación que ten unha estimación de 4,4 millóns de euros de investimento nas estradas provinciais e que comezará, aspiramos a que en funcionamento a comezos de 2018, pero que a formulación que aquí traemos como acordo marco posibilita a opción de prórroga durante 4 anos máis, co cal estaríamos falando realmente dun posible contrato, porque dependerá do seu funcionamento a decisión de prórroga 1 de máis de 12 a 7 millóns de euros. Non? Nos, desde o primeiro momento, cando chegamos a Deputación, falamos de que a seguranza viaria para nós era a nosa estrategia fundamental nas estradas provinciais. Seguranza viaria era a nosa prioridade, porque estamos nunha provincia, como temos falado moitas veces, que ten os seguros máis caros do Estado debido á excesiva accidentalidade que se produce nas nosas estradas. Para a seguranza, para ter unhas estradas moito máis seguras, para procurar unha mobilidade moito máis segura, fomos andando paso a paso con distintas actuacións que temos implementado, planificada e planificado. Unha, como todos sabedes, foi a para procurar a seguranza viaria hai que calmar o tráfico, hai que reducir a velocidade. E aí implementamos o plan Móvese, que nestes momentos se está executando, como sabedes, todos os alcaldes e concelleiros, e a verdade con moito éxito. Non estamos executando pois case 700 dispositivos de calmado de tráfico, nos máis de 40 concellos que se adheriron ao plan Móvese, e estimamos coa execución que se está facendo pois con bastante éxito de que moitos dos que nos transmiten moitos dos alcaldes e concelleiros que nos transmiten que hai moitísima demanda máis de colocación de máis dispositivos de calmado de tráfico e contabilizamos que existen uns 1000 dispositivos de calmado de tráfico e que podamos chegar neste mandato a máis de 2000 cas demandas que os concellos e os alcaldes e concelleiros nos fan. A segunda liña foi a sinalización viaria. Sacamos un contrato de case 2 millóns de euros a través do cal se están pintando 1.300 kilómetros, máis de 1.300 kilómetros de estradas que se están executando agora. E, por suposto, para unha procurar unha seguranza viaria, a liña que faltaba é a de conservación e mantemento do firme. Por iso sacamos este contrato de rehabilitación de firmes que o que procura, o que pretende este contrato é unha maior rapidez, unha maior axilidade a hora de actuar puntualmente nas estradas rehabilitando firmes que estén deteriorados por diversas casuísticas, dende que estén deteriorados por falta de mantemento anterior ou por raíces ou por problemas de chuvias, etc. etc. Son cuestións puntuais que necesitamos un contrato marco que nos poida ter axilidade para resolver e non esperar aos procesos de contratación que para poder ir contestando ao que é as demandas que desde os concellos ou dos servicios de vixiancia do servicio de mobilidade nos transmiten. Vaise contratar en 5 zonas por distribución xeográfica,
Esas zonas responden a la distribución geográfica del servicio de vigilancia y, por lo tanto, tenemos a altura de xaneiro de 2018 cinco empresas trabajando para rehabilitar os firmes e facer estas actuacións. Quero explicar de que este plan está concebido, es un modelo que xa ten o Ministerio de Fomento, ten a Consellería de Infraestructuras. Este contrato non quita que se fagan outro tipo de actuacións integrais. Actuacións integrais, como pode ser, como por exemplo, a que temos previsto facer en Mos ou a que temos previsto en a estrada, bueno, a alcaldesa sabe, que son actuacións na que se vai asfaltar por completo unha estrada. Eso é considerado un investimento, por tanto, non entraría neste acordo marco que está pensado máis para actuacións puntuais e solucionar problemas nos que unha estrada podas solucionar ese problema puntual e iso te impida que non teñas que facer unha actuación integral hasta o mellor dentro duns anos, non? Entón, estamos falando de problemas concretos e solucións concretas e para iso temos que ter un contrato marco, un acordo marco que nos posibilitará facer contratos derivados para esas actuacións puntuais e poder executarlos con rapidez e agilidade. Gracias, señor Benítez. Sometemos a votación. Esprego. Días. Prego yes que permitan desenvolver o pleno. De non ser así, teñen que tomar medidas. Vostedes teñen todo o dereito do mundo a estar aquí, a facer as reclamacións que consideren oportunas como cidadáns e cidadás con dereitos, pero teñen vostedes que permitir que se desenvolva o pleno e teñen que guardar silencio. Senón, sentindo moito, terei que tomar outras medidas. Así que, por favor, lles prego que manteñan silencio. Gracias. Señor Moldes, ten a palabra. Marque que sí. Bos días. Nos alegramos en este grupo provincial que dous anos máis tarde, en este caso, dous anos despois de asumir o que é o Goberno e a Diputación, por fin comprendan que teñen que actuar nas estradas provinciais. Levan exactamente dous anos, é decir, 24 meses, abandonando as vías provinciais. Sobre todo, deixándoas a súa sorte. O resultado despois de todo este tempo son que as estradas están totalmente deterioradas. Sabemos tamén que isto, se se presenta este proxecto, é para dar resposta aos centos de mocións e denuncias e rogos e preguntas que presentou este grupo. Denuncia tras denuncia, este grupo, que suma xa as queixas tamén de outros alcaldes, non só do PP, que así tamén nos consta, en este caso, obríganse a actuar para asumir as súas responsabilidades. Non vou enumerar todas e cada unha das iniciativas e proxectos que presentou o PP que truxo este pleno e, sobre todo, que vostedes ignoraron. Vostedes rexeitaron unha vez tras outra vez todo aquilo que nos lle viñamos reclamando. Ademais, xa todos vostedes coñecen que hai estradas que a día de hoxe están intransitadas, que están totalmente abandonadas. Por iso, o proxecto está incompleto. Xa que deixa atrás moitas das necesidades da provincia, pero ademais este proxecto, como decía, chega con moito atraso. Para ser exactos, con dous anos. O peor é que queren nos vender como un éxito e un compromiso os deberes que tiveron que facer xa en todo este tempo. Levan sin investir un só euro en mantemento e melloras de estradas nos dous anos que levan gobernando. Pero non queremos que sexan 4 millóns de imposicións. Vostedes non poden entrar aquí e presumir de 4 millóns e que sexan 4 millóns de imposicións. Como parece que vai ser, en este caso, a actitude nos últimos días, queremos que visiten o rural. Vostedes non poden vir aquí a presumir con 4 millóns de euros e, sobre todo, impoñer
infraestructuras, impoñer viais sin haber visitado o rural. Vostedes teñen que abandonar a prepotencia e a chulería do seu goberno, que son marcas e etiquetas. Sabemos que é un cambio significativo para o vosso goberno, pero, sinceramente, é necesario un cambio de rumbo. Pedímoslle que, dunha vez por todas, despois de 2 anos, aprendan a impoñer menos e a escoitar máis. Vostedes non poden facer declaracións na prensa do tipo «vamos a seguir pa diante», «vamos a seguir facendo». Vostedes, o primeiro que teñen que facer antes de actuar é escoitar. Vostedes foron invitados a distintas reunións. A semana pasada foron invitados a Verducido, onde había veciños, declinaron a invitación. Onte, en Redondela, o deputado, como había veciños, non quiso baixar do coche para poder falar cos veciños. Eu creo que ese non é o camiño. O camiño das institucións é escoitar. Logo, vostedes teñen que abandonar a chulería e a prepotencia. Seguramente son etiquetas e marcas que llevan moi ben para gobernar en Pontevedra e para gobernar en Vigo, cousa que tamén dubido. Pero, sin embargo, vemos que non funciona noutros lados e no resto da provincia. Si quere, lle recordamos como lle foi con esa chulería en Sanxenxo, que, en este caso, non fai falla. Eu entendo que recordamos, porque, en este caso, esa prepotencia, esa chulería, fíxolle perder un goberno. Levan 2 proxectos, elevan 2 plataformas, elevan 2 problemas grandes cos veciños. Pero saben por que pasa todo isto? Isto pasa simplemente porque vostedes son un goberno que non escoita. Vostedes son un goberno que ignora a opinión dos cidadáns. E son un goberno que descoñece totalmente as necesidades de toda a provincia. Vostedes seguramente coñecen máis Italia, Barcelona, Huesca, que calquer lugar, en este caso, ou parroquia que tenga a nosa provincia. Chegaron aquí dicindo que eran o goberno das ventanas abertas, que este bipartito, en este caso, iba a ser o máis transparente e vostedes son o goberno das portas pechadas. Pedímoslle que, en este caso, que non desprecien as parroquias, que escoiten os veciños. E despois non é normal que vostedes vayan a pintar carreteras cando nin tan siquiera esfaltan. Carreteras que foron pintadas sin antes esfaltar. Carreteras que non foron bacheadas. Vostedes saben que no rural de Pontevedra, de toda a provincia, e concretamente na comarca de Pontevedra, hai sitios onde non hai saneamento, hai sitios onde non hai parques, hai sitios onde non hai auga da traída. Pero vostedes ahora, eses veciños, poden presumir que xa teñen lombos. Tamén é inxusto que vostedes condenen aquelas persoas que pensan distinto a vostedes dicindo que son os promotores de carreiras ilegais. Eso é unha falta de respeto. Aquí hai 12 persoas que vostedes... Rematou o seu tempo, logo ten 3 minutos máis, se quere. Señor Benítez, ten a palabra. A ver, señor Moldes, creo que ven aquí a falar de outro tema, non sei que me fala a min de saneamento de Pontevedra e de outros tipos de servicios municipais de Pontevedra. Eu son o deputado provincial e eu a miña responsabilidade atende a manter e conservar as estradas e, polo tanto, me vou a cinxir a contestarlle a eso en outro tipo de contestación política que terá que vostede facela noutro foro, que non aquí non este foro. Penso que non é o foro este para demandar saneamento nun concello determinado desta provincia. Non? Este foro, estamos falando dun punto que é a renovación de firmas e aquí vostede o que ten que cinxirse é eso. Bueno, se que quere vir aquí a montar un follón e montar un circo, bueno, pues me parece moi ben, pero non é o foro, non vale para nada. Non? Aquí o que estamos a falar é das estradas provinciais. E vostede está falando 2 anos de atraso, que este plan que traemos, este acordo marco, que permitirá ser áxiles, que permitirá estar, estamos planificando a 4 anos de vista como actuar con axilidade e como actuar con rapidez para os problemas que existen de conservación, que moitos deles teñen consecuencias tamén de seguranza viaria. E vostede dice que chega 2 anos tarde. É que non chega 2 anos tarde, é que debe chegar 100 anos tarde. Bueno, ou 30 anos tarde, porque xa outras administracións gobernadas por vostedes, como Fomento, como a Xunta, onde la vai que teñen esta metodoloxía? Onde la vai que teñen estes acordos marcos para poder traballar nas estradas con rapidez, con axilidade e ter as estradas en boa conservación? E mentre vostedes, todos estes anos, se dedicaron a gastar o dinheiro desta casa, a facer cacicadas, e no Concello de Turno, que o alcalde de Turno me decía. Entón,
non veña aquí con 2 anos de tarde. Efectivamente, a nós nos demorou 2 anos tarde. Entre outras cousas, porque tivemos que solucionar moitos problemas que vostedes crearon no Servicio de Movilidade. Moitos problemas. E non contamos precisamente ca súa colaboración a hora de ter as estradas en bo estado. Claro que non contamos. Por non falar de lembrar outro tipo de conflitos que vostedes estuveron acusando como parque de maquinaria. Non contamos ca súa colaboración. Entón, non veña aquí a falar de 2 anos tarde. Xa me gustaría a mí aquí de, en 6 meses traelo. Tardei 2 anos, pero vostedes estuveron aquí nesta casa 30 anos e non o fixeron. E respecto ao tema de non falar cos veciños e da seguranza viaria, só quero decir que o plan Móvese foi un plan consultado con todos os representantes democráticos dos veciños, que son os alcaldes e os gobernos. Foron consultados con eles. E lle digo máis, é a nosa estrategia. A nosa estrategia é calmar o tráfico, porque se vostede sabe que se hai un accidente, que un coche vai a 80 km por hora, hai moitísimas posibilidades de que haxa un morto e un ferido. E a vostedes iso non lles importa. Non lles parece importante. Pero para nós garantizar a seguridade das persoas que van camiñando polas rúas, das persoas que van en bicicleta, que van en bicicleta, quantos mortos houve nos últimos días en bicicleta, garantizar as persoas que van camiñando por esas rúas. Señor Uxío, rematou o seu tempo, logo pode vostede pechar con 2 minutos. Señor Moldes. Señor Uxío, eu voulle dicir 2 cousas. Como vostede falou de antes, sabe a diferencia que había antes coa que hai agora? Que antes tiñamos un presidente que sabía onde quedaba Verducido, onde quedaba Santa María de Seve, onde quedaba Tomeza e calquer parroquia da provincia. Vostedes descoñecen o que é o rural. Vostedes coñecen Italia, Barcelona, Huesca, charlas e máis charlas. Pero descoñecen o rural. Visiten o rural, visiten as parroquias. Vostede non nos pode falar aquí de sinistralidade ni de ciudad vial cando aquí hai persoas que teñen que ir polo medio das beiras rúas e que non teñen aceras. Vos logo vostede non nos veña a dar lección. Vostedes teñen que abandonar... Señor Moldes, mire, llevo a leer o punto de orden de día en que estamos. Aprobación do expediente para convocatorio dun acordo marco que regulará a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación de Pontevedra. Vostede non hablou ningún momento deste punto de orden de día que é un acordo marco. Vostede, como sempre, insulta, descalifica. É o seu modelo. ¿Quién insultó? Lle volvo a repetir. Tranquila. Vostede descalifica, insulta, como sempre. Pero aquí estamos a falar da aprobación do expediente para a convocatoria dun acordo marco. Vostede ten que ceñirse a orde do día, que é esta. E, polo tanto, se non se ciñe, lle vou a retirar a palabra, señor Moldes. Señora presidenta, eu, si quere, o próximo día me trai un guión e digo que vostede quere, pero estou no meu dereito do debate. Señor Uxío, vostede o que non pode acusar é a xente neste proxecto marco, falamos de seguridade, falamos de pavimentación, e a xente o que lle fala é de prioridades. Non pasa nada por falar coa xente que nace nas parroquias e no rural, porque eles son os que mellor nos poden transmitir o que sucede. A xente do rural non lle está en contra dos lombos, está lle en contra dos lombos indiscriminados. Non se pode poñer nun quilómetro 18 lombos, non se pode poñer. Logo, vostede o que teñen que facer é algo moi fácil, apostar polo diálogo, deixarse de retos e deixar, en este caso, como fixo o señor Mosquera, de acizar na prensa, de ir á prensa e, en vez de decir, bueno, pues vamos a escoitar, nos vamos a ir a Santa María de Seve, vamos a Verducido, escoitamos os colectivos, sabemos que o que queren e sabemos que por que se enfadan. Aí no público hai moita xente, hai técnicos sanitarios, hai representantes de colectivos veciñais e hai veciños que o sufren todos os días. Vostede quere que algún veciño quere que lle morra outro veciño ou que morran eles mesmos? No, no. Pero vostede non cree que tamén é peligroso un socavón e igual de peligroso para provocar un accidente? Pois o que lle piden é sentido común. O que non se pode facer, como hai casos en Verducido que puden presenciar esta semana, é que vostedes pintaron unha señal de 30 enriba dun socavón.
primeiro pavimenten e despois pinten. E o que non é normal é que as beiras rúas estén sin limpar, que non teñan malezas, que non teñan aceras, e que vostedes se dediquen a facer lombos de forma indiscriminada. Pero non vayan ao vitimismo. Esta xente non está en contra de medidas de seguridade vial. Esta xente non son delincuentes, nin son promotores de carreiras ilegais. Esta xente o que vive no rural. Logo, nos lle pedimos solo unha cousa, tanto a vostedes como a señora presidenta, que a final é a máxima representante desta casa. Cando queiran facer unha actuación no rural, escoiten a todo o mundo, fagan unha asamblea, prioricen e a partir de aí elaboren. Logo, por moito que nos critiquen, antes, coa outra diputación, os veciños veían como o parque de maquinaria funcionaba, como os tractores cortaban maleza. Ahora temos un parque de maquinaria que está paralizado e temos as beirarrúas cheas de maleza. Logo, nos desde aquí solo lle pedimos que aposten polo diálogo, que escoiten os veciños do rural que non comen a ninguén e, sobre todo, lle van a dar moitas respostas ás súas preguntas e, sobre todo, lle van a axudar a invertir da mellor forma posible. E cal é esa? Pois dando prioridade. Vostedes non poden coñecer o que é a provincia sin visitala. Vostedes teñen que dedicarse a visitar as parroquias, os lugares e saber cales son as necesidades. O mellor é que quitar proxectos como vostedes eliminaron subvencións para as traídas da auga. Eso é facer política, escoitar e dialogar. Señor Benítez, ¿quere pechalo? Ten vostede dos minutos para pechar o debate, señor Benítez. En fin, isto como parque de maquinario, xa teñen vostedes un oso que roer, entón utilízano, non? Curiosamente, só hai protestas cando vostedes azuzan, cando azuzan. Curiosamente, no plan Móvese, hai o 50% dos concellos que participan no plan Móvese son do PP. O 50%, ali non hai protestas. Curiosamente, hai protestas onde vostedes teñen capacidade para andar azuzando a xente. Curiosamente, ali non hai protestas. Insisto, o plan Móvese foi consultado con todos os concellos e con todos os alcaldes, como vostedes saben, e revisado técnicamente. E eu, o que percibo, o que me transmiten os alcaldes, os seus incluído, e que queren máis lombos, e que queren colocar máis, porque hai máis puntos de inseguridade. E quero rematar xa dicindolle que, señor Moldes, nesta casa, non son de Pontevedra, son de Tomiño, é un do rural, bastante máis rural que Poio, bastante máis rural, na que tamén hai moitos problemas de seguranza viaria, vale? É un do rural. E quero dicirlle, e remato xa, que nesta casa non había un presidente que coñecía o rural. Nesta casa había un presidente que coñecía os concellos do PP. E que só coñecía os concellos do PP. E que visitaba o rural dos concellos dos outros partidos sin avisar aos alcaldes, sin un respeto institucional ás persoas que foron democráticamente elexidas. Ese era o presidente que había nesta casa. O presidente que non, que era tan dialogante, que non atendía os alcaldes de outra cor política. Ese era tan dialogante, non? E se quere lle traio todo, non atendía, ese era o presidente. Ese é o presidente que utilizaba o parque de maquinaria con usos totalmente partidistas, mandándolo a traballar en concellos. Señor Benítez, rematou o seu tempo. Miren, señores do Partido Popular, por favor, lle pido que non sexan como eles. Señora Lagunen. Que vergüenza. Yo repito por última vez. Si non van a estar en silencio, vou tomar medidas. E señores do Partido Popular, respeten vostedes o lugar donde están, no pleno da Deputación de Pontevedra. Chillando e dando voces non se arregla nada, como tampouco sacando fotos con móviles a documentos e a datos privados que non poden ser públicos, incumplindo a lei, señor Aragunde. Cumpre vostede
Cumpra vostede co respeto a esta casa e a legalidade. Fágao, fágao, fágao favor. Vergoña, lles debería dar o numerito que están montando, lle encantan os numeritos, lles encantan, lle explitan, lles encantan. Ben, sometemos a votación o punto 3 da orden do día. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor e 13 abstencións. Pasamos ao punto 4 da orden do día. Renuncia a constitución dun dereito de superficie das parcelas A17 e A18 do polígono industrial Outeda Curro en Barro. Observacións. Entendo que queda aprobado por unanimidade. Punto 5. Aprobación definitiva da conta xeral da Deputación de Pontevedra correspondente ao exercicio 2016. Observacións. Me alice Safón que esté atento, que está pidiendo la palabra. Señor Font, ten vostede a palabra. Se, gracias, presidenta. Se presenta para su aprobación la conta xeral 2016, que refleja perfectamente la situación presupuestaria en la que nos encontramos. Por desglosar un poco, diríamos que en gastos corrientes se ha producido una bajada, aunque sí hay que reconocer que puede ser lenta, pero también es cierto que es sostenida desde el año 2014, y lo que supone ir controlando costes de esta institución en personal y en recursos materiales. En cuanto a inversiones y transferencias, los porcentajes de ejecución están en un periodo de adaptación, teniendo en cuenta algo que es muy importante, y es que por primera vez las subvenciones han sido en concurrencia competitiva en todas las áreas, con lo cual, evidentemente, el proceso administrativo es mucho más complejo en su inicio, a diferencia de cuando la libre disposición imperaba en esta institución. Pero es que, además, el hecho histórico de que se haya aprobado una ordenanza de subvenciones supone un nuevo procedimiento que precisa de ese periodo de adaptación que decía, pero creo que es el camino idóneo el que hemos iniciado, sobre todo en aras de transparencia. El grado de ejecución total es mayor que en el ejercicio 2014, que es el último que el anterior Gobierno ejecutó en su totalidad. Hay algunos rasgos que sí quiero destacar. El primero es la reducción de la deuda, en la línea con el compromiso adquirido desde el inicio por este Gobierno, desde el minuto 1, y la deuda viva en este momento queda en 25,4 millones, cuando partíamos de una herencia de casi 55 millones al inicio del año 2015. Por lo tanto, la conclusión es que la deuda final se reduce en un 34% en este año. Otro rasgo en un año. También otro rasgo a destacar es el incremento del ahorro neto, que se cifra en un 6%. Otro rasgo muy importante a nuestro entender es que se consiguió el objetivo de la estabilidad presupuestaria con un superávit de 36 millones de euros al cierre del ejercicio 2016. También cumplimos con la regla de gasto con un margen de casi 9 millones. Y el contraste con el 2014 pues es ciertamente significativo en los conceptos más importantes. El grado de ejecución total fue en el 2014 del 49,7% y en el año 2016 ha sido del 52,7%. También en inversiones y transferencias de capital, la ejecución fue en el año 2014 del 28%, mientras que en el año 2016 ha sido del 31,4%. Por lo tanto, es una cuenta general que presentamos para su aprobación y que creemos, como decía al principio, que refleja la situación y, sobre todo, refleja los avances en uno de los compromisos más importantes de este Gobierno, que era el de la transparencia, que era el de eliminar la libre designación
y dos años después, con la rendición de estas cuentas, se comprueba perfectamente que ese objetivo que nos marcamos al inicio del Gobierno se está cumpliendo y que lo mejor, como siempre digo, está por llegar. Gracias. Gracias, señor Font. Señora Muñoz, que no presione porque... Tengo usted la palabra, señora Muñoz. Muchas gracias, presidenta. Buenos días. Ciertamente, la presentación de la cuenta general es un momento importante porque se da cuenta de la ejecución, entre otras cosas, y de los resultados en contabilidad del Gobierno. Y, por tanto, si el presupuesto ya es un hito importante, porque es donde se ve cuáles son las líneas generales de la política que va a llevar a cabo un Gobierno, en el caso de la ejecución, de la rendición de cuentas, de la cuenta general, muchísimo más, porque se ve cuánto de esas intenciones finalmente se han materializado. Y tengo que decir, señores del Gobierno bipartito, que realmente en este primer año suyo entero, que ya son prácticamente dos de Gobierno, pues este año es un año realmente decepcionante para los pontevedreses. Y es muy curioso, porque al final el propio señor Font en su intervención lo ha reconocido, se ha puesto la venda antes que la herida, ha empezado a decir que claro, que es que hay un proceso de regularización de gastos corrientes, que hay una nueva ordenanza que regula las subvenciones y entonces va más despacio. Mire, no, señor Font, la normativa de las subvenciones ha existido siempre, independientemente de que haya una ordenanza específica en este momento, porque el cumplimiento de la norma ha existido siempre y siempre se ha realizado. Lo que pasa es que se puede hacer de dos maneras, de forma diligente o a trancas y barrancas, como hacen ustedes. Porque, sinceramente, señores del Gobierno bipartito, esta ejecución presupuestaria que hoy rinden en la cuenta general es lamentable. Es lamentable. No hay por dónde cogerla. No hay por dónde cogerla. Solo son ustedes capaces de ejecutar con diligencia los gastos de personal y menos mal, porque si no, pobres funcionarios de la Diputación, que estarán bastante sorprendidos de la forma de gestionar o de no gestionar, mejor dicho, que tienen ustedes. Sinceramente, en mis años de experiencia como interventora nunca he visto una ejecución semejante. Han ustedes incluso superado la ejecución, la malísima ejecución del Concello de Vigo. Es realmente sorprendente. Y luego viene usted aquí a decirnos que qué bien que tienen un superávit. El superávit es no gastarse lo que se ingresa, el superávit es dejar para el día siguiente. Pero claro, como tenemos un Gobierno que piensa que se puede reinvertir indefinidamente el superávit, pues deberían ustedes de escuchar más lo que dice el alcalde de Vigo, que está pidiendo precisamente lo contrario. Mire, la ejecución que tienen ustedes en este año es de muy malos gestores, es de no saber qué hacer, es de un Gobierno sin ideas. Es de un Gobierno que se levanta cada mañana para decidir qué es lo que hace, pero que no tiene ningún plan, porque solo eso explica que, a pesar de hacer tres modificaciones presupuestarias del presupuesto, de un presupuesto que hicieron improvisado, el del año 2016, hayan sido también incapaces de ejecutarlo. Han llegado muy malamente al 50%. No son capaces ni de ejecutar el gasto corriente, que casi se ejecuta solo. Pero lo del gasto de inversión, sinceramente, es un absoluto desastre. Un desastre para los pontevedreses, un desastre para los concellos. Han ejecutado ustedes el 25% de los gastos de capital, uno de cada cuatro euros, el 25%, un récord negativo. Y ya de las transferencias de capital a los concellos, un 34%, mejor no hablar. Se han dejado 80 millones de euros prácticamente sin ejecutar. Y eso pasa porque no saben lo que hacer, porque tienen un plan concellos que primero publicitan a bombo y platillo y en el año 16 tienen que pasar de 70 a 40 millones porque es un absoluto fracaso. Y eso pasa porque ustedes, cuando contratan, no saben contratar, porque baja la contratación del año 15 al 2016 nada más y nada menos que de 40 casi millones a 40 millones.
15 millones de euros porque no saben contratar. Y presumen de haber cambiado la libre disposición. Si ustedes tienen libre disposición en contratación, el 97% de los contratos son a dedo, son contratos menores. No saben ustedes hacer un procedimiento de licitación, no saben ustedes gestionar contratos a dedo. El 97% de los contratos de la Diputación en el año 2016 han sido a dedo, señor Font. ¿De qué presumen? Yo, desde luego, estaría muy preocupada si estuviera en su lugar, porque al final, quienes los están pagando son los concellos. No ejecutan ustedes las subvenciones a los concellos ni en servicios sociales, ni en materia deportiva, ni en materia de inversiones. Los concellos están desasistidos desde que ustedes están al frente de la Diputación. Señor Font, tenga usted... ¿De qué presumimos, señora Muñoz? De haber cambiado la historia de esta Diputación. De eso presumimos. Presumimos de haberle dado un giro totalmente diferente a una institución que no funcionaba de forma democrática. Porque ahora le voy a contestar, pero cuando habla de ordenanzas, claro que había una ordenanza del señor Louzán. La ordenanza del señor Louzán era su dedo, su dedo. Quedaba quien quería y marginaba ayuntamientos durante años. Si con la crítica que está usted haciendo a lo que hemos hecho en estos dos años, la crítica que usted está haciendo, desde luego, es demoledora para los gobiernos del señor Louzán. Mire, se le da a usted muy mal esto de combinar la crítica política con los números, porque usted parte de querer concluir con que es lamentable, con que es un desastre. La gran ventaja es que yo ya se lo he oído en Vigo. Y no cambia su discurso, dice las mismas cuestiones, le falta el mismo rigor y tergiversa las cifras de la misma forma. Mire, yo he dado cifras porque venimos aquí a analizar una cuenta general que se debe de analizar en el contexto de lo que se ha realizado. Y usted solo se dedica a descalificaciones y a hacer una serie de valoraciones. Claro, si el nivel de ejecución nuestro es superior al del último gobierno del señor Louzán, hombre, tendría que haber dicho usted que son pésimos los gobiernos del señor Louzán, porque fueron peores que este. Por lo tanto, mire, yo no me he puesto ninguna venda, ninguna. Yo le he hablado para todos ustedes, de un hecho absolutamente histórico, que es que aquí hay una ordenanza de subvenciones por la que todos los colectivos y toda la provincia conoce las subvenciones, las características y puede optar a ellas. Pero de verdad, ¿cómo dos años después se atreven ustedes a seguir haciendo el debate frente al contraste de lo que era el dedo puro y duro con la marginación de ayuntamientos, que lo dicen ellos, frente a un sistema en el que, siguiendo solo las juntas de gobierno, se comprueba que somos el gobierno más transparente que esta institución ha tenido en ciento y pico años? Pero ¿cómo es posible, señora Muñoz? Usted tiene un guión establecido para decir y nos quiere impresionar, esto es deplorable, esto es un desastre, esto es lamentable. Nada se corresponde con lo que usted dice, porque aquí los ayuntamientos lo que han percibido es que hoy tienen dignidad, que hoy tienen derechos, que hoy saben que a todos se les trata igual, a diferencia de cuando ustedes gobernaban, que había que estar al favor de ese asesor que solo se dedica a ver partidos de fútbol. Muchas gracias, señora presidenta. Mire, señor Font, efectivamente, efectivamente, desgraciadamente tengo que decir aquí lo mismo que digo en Vigo al ver su presupuesto y su ejecución presupuestaria, porque por donde ustedes pasan no crece la hierba. Por donde ustedes pasan dejan su impronta de nefasta gestión, de mucha publicidad y propaganda y de nada, de nada, de nada. Y es lamentable que el Bloque Nacionalista Galego vuelva a incurrir en el error que cometió en Vigo y que le ha hecho desaparecer del consistorio municipal, vuelva otra vez a cometer el error aquí en la Diputación, porque es exactamente lo que les va a pasar. Y mire, yo le he dado cifras, pero si quiere le doy más cifras. Mire usted el índice de inversión por habitante que había antes y que había ahora. Y mire, a los concejales
ellos lo que quieren son fondos para hacer sus políticas. Lo que no quieren es un gobierno que es incapaz de ejecutar el presupuesto y que les da cero euros. Cero euros, porque con su nivel de ejecución, los concellos para el año, en el año 2016 ha sido un año absolutamente perdido. Pero me alegra que hable usted de personal de gabinete, porque hay cosas en las que sí gestionan ustedes de maravilla. Hay cosas en las que no hay ordenanza que le valga. 17 asesores. Casi 1 millón de euros de gasto de asesores ese gobierno provincial. En eso es en lo que ustedes hacen de maravilla. 17 asesores, señor Font, para el 52% de ejecución de presupuesto. Claro, esa es su política. En publicidad y propaganda, el 100% de las partidas destinadas a publicidad y propaganda de este gobierno están ejecutadas. Muy bien, ahí sí que son ustedes capaces de ejecutar al 100%. Lo que tiene que ver con los vecinos de Pontevedra, no, pero lo que tiene que ver con su publicidad y propaganda, sí. Y mire, ya que están tan preocupados por la seguridad vial, señor Uxío, debería de revisar un poco los datos de su gestión en el año 2016. Absolutamente lamentable. Pero es que mire tres ejemplos, y aquí hay datos, señor Font. Seguridad viaria, mejora de señalización, 1,5 millones. Gastado, 0 euros. Comprometido, 0 euros. Plan de reducción de velocidad, 2 millones de euros. Gastado, 0 euros. Comprometido, 0 euros. Proyecto del Plan Provincial de Movilidad, 1,5 millones de euros, gastado, 0 euros, comprometido, 0 euros. Eso es lo que les importa a usted, la seguridad vial. Lo ve las cuentas, que en las cuentas se descubren los cuentos. Y esta diputación y este gobierno tiene muchos cuentos. Mire, lo que a ustedes les pasa es que es un gobierno sin ideas. Cuando tienen alguna idea y quieren innovar, les sale mal y entonces tienen que rectificar y volver a lo anterior. Y en eso tardan tanto tiempo que se le pasan los días y dejan el presupuesto sin ejecutar. ¿Tienen ustedes un barco? Lo quieren llevar al mar y no son capaces de salir de puerto porque están encallados y todavía no saben qué es lo que ha pasado. Yo, sinceramente, lamento por todos los pontevedreses esta ejecución presupuestaria. Tienen un gobierno que tiene mucho que aprender todavía, que está demasiado tiempo mirando hacia atrás. Finalizó su tiempo, señora Muñoz. Señor Mosquera, tiene usted la palabra. Gracias, señora presidenta. La verdad es que no pensaba intervir, como he... Como é obvio, se non teria... Sí, pecha o goberno, porque este é un punto que presenta o goberno, como vostede, como alcalde, debería coñecer. Vai a pechar un membro do goberno, como di o reglamento, non? Non hai problema, se non podo falar, non falo, eh? Señor. Ah, non hai... Non señor falta. Mosquera. Gracias. Señor Mosquera, perdone, que le teño que volver a poñerlle o tempo. Non se preocupe, vostede pode falar, porque aquí quen dirixe son eu. Esta é a oposición que temos. Que lle vamos facer, señor Mosquera? É o que... Ah, grazas. Grazas outra vez. Vamos a ver. Eu estou admirado. Estou admirado polo seguinte, porque eu agardaba que hoxe aquí o que realmente viñera é unha serie de xente a despedir a algúns diputados do PP, que parece que iban cambiar, e xa vai medio mandato. En vez deso, tópome con xente que está no público, ademais, e con a actitude do PP, que esta intervención a ratifica, que eu non entendo. O sea, Mariano Rajoy está en plan dialogante, ou eso di. Alberto Núñez Feijóo está en plan dialogante, ou eso di. E aquí topámonos con unhas demagoxias absolutamente tremendas. E, sí, céntrome no punto. Non se preocupe, céntrome no punto. Entón, unha cousa... Señor Mosquera, perdone, señora Arévalo, dirixe vostede o... tamén este pleno? Así non me diga, así. Ah. Deixa. Veña. Que a miren a cidadanía, que aí me encanta que se ponen así, ¿eh? Perdón. Meña, vamos. Perdón. Siga todo o que queira. A ver, perdón. Eu, o que macarras, iba... que macarras. O que iba...
A ver, creo que estaba en uso da palabra, pero parece que non. Señor Mosquera, perdone, pero es que non me vou a poñer a altura sí, pero... desta señora. Non se preocupe, llevo a volver a dar o tempo. ¿Ves? No, pero non é... A ver si podo. Indo ao tema, é que montar un alboroto ca conta xeral, cando sabe perfectamente o que é, o que sucede, o que significa, por que suceden certas cousas, por que non a gran parte do que non está inexecutado é por trámites dos concellos, etc., ou que ou outras cousas están sin executar, pero están incorporadas e, polo tanto, vanse executar, etc. Ou soltarnos aquí unha perorata en plan demagóxico pa encherlle orella a 30 persoas, non, a maioría do PP, claro, que saben perfectamente que hai miles que están a favor, francamente, non o entendo. Non o entendo. Aquí parece que só alguén este en dereito de pernada. Eu creo que están equivocando. Creo, alá ustedes, alá ustedes. Creo que se están equivocando. Creo que se están equivocando e profundamente. Porque aquí hai dous PPs totalmente distintos, non? Porque non é esa atitude que están tendo en outros lados, e creo que é máis intelixente a outra. Creo que é bastante máis intelixente. Eu levo aquí anos e nunca vin a oposición facendo o que fixo, e probablemente os resultados, o sea, pero comprenderán que porque fan os plenos desagradables, porque é o que fan, facer os plenos desagradables, mire, isto queda aquí, comprenderá que nós estamos extremamente satisfeitos, están traballando para nós, dándolle aire ao lombo, están traballando para nós, agradecemos moitísimo, moitísimo, e montando estes alborotos que a conta xeral, están traballando para nós, que lle agradecemos moitísimo. Gracias, señor Mosquera. Rematado o debate, non porque pecha o señor Mosquera, como membro do goberno, señor Fon, de verdad, ten razón o señor Mosquera. Queda todo aclarado con algunhas intervencións. Sometemos a votación o punto 3 da orden, perdón, o punto 5 da orden do día, aprobación definitiva da conta xeral da Deputación de Pontevedra correspondente ao exercicio 2016. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, 12 en contra e unha abstención. Pasamos ao punto 6 da orden do día. Aprobación do proxecto e aceptación da subvención e dos compromisos de execución do proxecto 0264 extrae un E, confinanciado polo FEDER 75% dentro da primeira convocatoria de axudas do Programa Operativo de Cooperación Transfronteriza España-Portugal-POCTEC 2014-2020 Interreg 5A. Observacións. Sometemos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 7, aprobación do proxecto e aceptación da subvención e dos compromisos de execución do programa 0256 Esmaermiño 1E, confinanciado polo FEDER, 75%, dentro da primeira convocatoria de axudas do Programa Operativo de Cooperación Transfronteiriza España-Portugal, POCTEC 2014-2020, Interreg 5A. Observacións. Entendo que queda aprobado por unanimidade. Punto 8, aprobación do proxecto e aceptación da subvención e dos compromisos de execución do proxecto Visit Río Miño, cofinanciado tamén polo FEDER, tamén polo 75%, dentro da primeira convocatoria das
convocatoria de axudas do Programa Operativo de Cooperación Transfronteiriza España-Portugal 2014-2020 Interreg 5A. Observación, someto a votación, entendo aprobado por unanimidade. Punto 9. Aprobación definitiva do proxecto de acondicionamento e mellora da seguridade viaria da EP2405 no lugar de Acosteira-Porriño, da relación de bens e dereitos afectados, ratificación da declaración dun certo ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto, resolución de alegacións. Observacións. Entendo que queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 10. Resolución de recurso de reposición interposto fronte ao acordo plenario data 31 de decembro de 2017, polo que se resolvían as alegacións presentadas o proxecto mellora da seguridade viaria na EP2503 entre Cerquido e Borraldiño, Salceda de Caselas, e se aproba de forma definitiva o proxecto. Observacións. Entendo que queda aprobado por unanimidade. No punto 11, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a reposición do céspede sintético do campo de fútbol ás Corticeiras Caldas de Reis. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Arévalo. Moitas gracias, bos días a todos e a todas. Unha pena que estaba o alcalde de Caldas no público e que se hubiera marchado. A verdad que me hubiera gustado que estuviera aquí. Mire, señor Mosquera, antes de nada, quería decirlle que tengo a usted de moita preocupación a ver cando me marcho. Eso é bo síntoma, eso é moi bo síntoma. E agradezo moitísimo a súa preocupación. Evidentemente cambiaron as cousas. Decía o por aquí, creo que era o señor Fon, tamén alguén máis, que habían cambiado as cousas, sí, cambiaron. Estamos na época do insulto, estamos na época do veto, estamos na época, efectivamente, de abandono aos concellos. A verdad que aquí viñeron moitísimas veces mocións que aportaban moitísimo a esta deputación, a este pleno, pero polo mero feito de que as presenta o Partido Popular, vostedes as rexeitan. Non hai moito que falábamos dunha moción dos campos de fútbol da provincia, que, como saben, ese gran plan que se puxo en marcha no ano 2006, a través do cual se puderon recuperar e facer de novo incluso 120 campos de fútbol en concellos de todos os colores políticos, donde foi necesario, pois todos sabemos que iso ten un mantemento e que a volta de 10 anos os primeiros hai que ilos cambiando. Hoxe, pois xa estamos no ano 11, desde que se comenzaron a facer, e hoxe, pois hai aproximadamente 10 campos de fútbol que necesitan o cambio da herba sintética. Efectivamente, este é un deles, o das Corticeiras, un dos campos que está completamente deteriorado, que está, vamos, sin ningún tipo de posibilidades de seguir xogando en condicións normais os xogadores, e por eso asistimos a unha visita na que nos demos conta que era necesario retomar este asunto. Este asunto que se centra nas Corticeiras, pero que ao final o que ven a traer aquí é de novo o poñer encima da mesa a posibilidade de cambiar as herbas sintéticas dos campos de fútbol que tanto se necesitan. Miren, con 1 millón de euros en outros concellos se investiron hasta 7 en deportes, en campos de fútbol. Con 1 millón de euros vostedes resolven este problema. Vostedes reducen os cartos que hai para os concellos, reducen as partidas dos concellos en 20 millóns de euros e, encima, non permiten que haya un plan para campos de fútbol como había antes. E, polo tanto, o que estamos pedindo é que retomen ese plan que había de campos e que cada ano no orzamento haya 1 millón de euros para que os campos que van cumplindo 10 anos vayan podendo ver como se cambia a herba sintética. Pero vostedes non escoitan nin os clubes, nin escoitan os alcaldes, e por eso as posibilidades de equivocarse se multiplican, porque creo que sería moi necesario que visitaran os campos de fútbol como o campo de Caldas, as Corticeiras. A presidenta, a Mos non viu nunca, pero a Caldas de Reis, Concello Socialista, foi moitísimas veces. Que pena que non fora as Corticeiras. Que pena que non fora a ver o estado dese campo de fútbol. A verdad que toda unha pena. Pero o que sí, adiviñou o estado de outros campos de fútbol, e se equivocou.
porque cando un non escoita, cando un non visita, cando un non coñece a provincia, se equivoca seguro. É claro que cambiaron os tempos. Antes non se enviaban este tipo de cartas. Os clubes. Antes se enviaban cartas de axuda, de tender a man. Esta é unha carta incendiaria que debería a presidenta pedir disculpas a todos os alcaldes afectados e a todos os clubes afectados. Esta é unha carta que sí ten unha parte boa que recoñece que os campos necesitan ser cambiados. Pero esta é unha carta que se enviou solamente aos concellos do Partido Popular. Solamente. Esta é unha carta que se enviou a un club de fútbol de Moraña. Unha carta que dice a súa alcaldesa non pide o cambio da herba sintética. Un campo de fútbol que ten solamente 5 anos. E o campo das Corticeiras, un campo que está destrozado, que ten 11 anos. Resulta que non se lle dice o presidente do clube vaya a xunto do alcalde. E diga yo ao alcalde, como lle dixeron a alcaldesa de Moraña, que debería de incluílo no plan concellos. Miren, efectivamente, vostedes poden presumir de trato igualitario, de autonomía dos concellos. Esta é a carta da presión, esta é a carta de politizar os clubes. É lamentable que unha presidenta faga oposición da oposición desta maneira. Non sabíamos nós que estaban tan preocupados con o noso traballo. Ahora nos estamos dando conta. Isto é lamentable e por eso lles insto a que retiren este tipo de cartas. Remato o seu tempo, logo ten 3 minutos máis, como sabe, para pechar. Señor Regades, ten a palabra. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. A verdade que eu coincido ca señora Nidia Arévalo, non? A verdade que chama a atención, non? Que estamos nunha época dos insultos. Señora Arévalo, están as súas mans? A verdade é que lle din todos, non? Lle din todos os grupos. E o din algúns periodistas tamén. Eu creo que están as súas mans que deixen de insultar e que deixen de tensionar este pleno. Así que eu creo que se o ejercen, eu estaría encantado de que os debates foran máis tranquilos, máis sosegados, con menos cabreos e con máis capacidade constructiva. Pero bueno, é un deseso. Seguramente o deseso para o principio do ano que ven, os desexos de ano novo. E claro, vostede nos cantaba unha canción, nos decía como día a canción, non? Como han cambiado esas cousas, como ha cambiado a vida. Sí, sí, claro, están na oposición e nos estamos no goberno. E vos gobernades en menos do 30% da poboación da provincia de Pontevedra e nos gobernamos máis do 70% da poboación da provincia de Pontevedra. Pero as cousas hai que asumilas. Unhas veces os electores e as electoras lles dan as confianza ao Partido Popular e vemos como últimamente non lle dá confianza ao Partido Popular e vostedes se poñen nerviosos. A política deste goberno ten como un dos seus pilares fundamentales o principio da autonomía local, co cual escoitamos os concellos e os concellos escoitaron o pobo, as mulleres e os homes, as veciñas e os veciños que votaron nas urnas e eligiron os seus gobernantes. Pero que nos fale usted de diálogo, a verdade é que me chama atención, porque o Partido Popular non creo que este escoitando as veciñas e os veciños. Veíamos hoxe dun colegio de Porriño, pero son 4 colexios na comunidade que se van pechar. E a nós nos din que non os escoitan, pero tampouco vostedes escoitan a xente de Forcarei, que fala de que non se peche o seu centro sanitario, pero tampouco miro que escoitaran os enfermos da hepatitis C que maltrataron dende a Xunta de Galicia gobernada por o Partido Popular. E claro, eu estes días estuve co colectivo de transportistas e me decían que tampouco a Xunta os escoitaba, non? Eu creo que teñen que facer eso, que teñen que ver como cambiaron as cousas, como cambiou a vida e que teñen que abrirse o diálogo como facemos nesta diputación. Os concellos da provincia de Pontevedra son os que deciden onde investir os seus fondos, que se lle chega no plan concellos, con toda a liberdade e autonomía. Non é hoxe o día, eu como diputado responsable de cooperación municipal, que lle dixéramos a ningún concello, sexa gobernado polo Partido Popular ou sexa gobernado polo Bloque Nacionalista Galego ou por calquera outra forza política, o que tiña que facer co plan concellos. Deixámolle o seu alcalde, o seu goberno, que ao final é o que ten
a garantía e a confianza das veciñas e os veciños. Por iso é entendible que o Partido Popular volva a presentar unha moción que pretende condicionar a decisión dun goberno soberano que foi elexido pola cidadanía. Unha moción que pretende cambiar a planificación que o alcalde, que as súas veciñas e os seus veciños teñen po pobo de Caldas. Está claro que vostedes queren intervir dende a oposición, dende a oposición do Pleno da Diputación, porque chamame a atención, os concelleiros e as concelleiras do Partido Popular en Caldas tampouco fixeron este planteamento no Pleno. Entón, pois a verdade que chamame un máis atención. Ao mellor é daqueles ayuntamientos ou aqueles partidos populares que non visitaba anterior goberno da Diputación, porque cando din que falan con todos e visitan todos, os dos grupos políticos que non eran do Partido Popular, xa temos claro que non o facían, pero había algún do Partido Popular que tampouco o facían e o tiñan castigado. Entón, debe de ser que estes concelleiros non presentaron esta moción e non comparten esta actuación por eso mismo. Pero vamos a falar do campo de fútbol da Escorticeira. Unha subvención da Deputación de 71.000 euros no ano 2016, onde se construíron unhas gradas. No Plan Concellos do 2017 van investir 40.400 e pico euros para a construción da coberta no campo de fútbol de Corticeiras. E o Concello rematará o pechamento do campo ao cargo dos seus propios orzamentos. Gracias a elos ampliará a superficie do campo. E con cargo o Plan Concellos do ano 2018, como así decidiu o seu alcalde e o seu goberno municipal, farán ese cambio do tapete de fútbol. Señora Arévalo, quere... Espere un segundo, señora Arévalo. Mire, señor Regades, evidentemente os únicos insultos que se escoitan aquí son os da súa presidenta, porque xa non considero que sexa, xa non a considero a miña presidenta, con esas actitudes, dende logo que non, pero está aí grabado todo, non teño ningún interés, non teño ningún interés porque eu solamente veño aquí con respeto, eso sí, a defender coa contundencia que sei os intereses desta provincia. Si lles molesta, eso é o seu problema. Mire, como me pode falar de autonomía local? Por certo, vostede estuvo todo o tempo falándome da hepatitis C, de Forcarei, de educación, do transporte, de que non escoitábamos. Oiga, estamos na Deputación de Pontevedra. E aquí había hoxe veciños que vostedes non lle fan nin caso e que non son capaces de sentarse con eles. Eso creo que está moi clariño, non vou insistir nada máis no que é escoitar, tratar e consensuar. Autonomía local, señor Regades. ¿Vostede como pode votar un discurso aquí de 2 minutos a falar da autonomía local cando é que fan unha cousa xusto contrario do que dicen? Mire, o seu portas abertas, tender as mans aos alcaldes, aquí somos todos iguales, xa non é verdad, señor Regades. O tempo vai poñendo e quitando razóns. Aquí o que hai é un veto, as portas pechadas e alcaldes de primeira e de segunda. E a min me toca ser alcaldesa de segunda. O señor que estaba aquí sentado de Caldas pode investir... Non sei cantas cousas no Plan Concellos, pero a alcaldesa que tuvo que meter no Plan Concellos un campo de fútbol o cambio de herba sintética foi alcaldesa de Mos. Porque evidentemente, senón, tamén me chegaría unha cartiña desas. Pero resulta que non. Por certo, a Bayona enviáronlla e resulta que había pedido o campo de herba. A Redondela enviáronlla e resulta que non sabían, porque non se enteran, de que o campo de Redondela non é municipal, señor Regades, o de Chapela non é municipal. A súa deputada non lle explica que o campo de Chapela non é municipal. Autonomía local se chama isto, que a presidenta presione a un concello, dicindolle a unha directiva. Mire, é que a súa alcaldesa, en lugar de pedir o tapete, pediu un firme na carretera de Saiáns. E que a súa alcaldesa, en lugar de pedir o tapete, pediu saneamentos en diferentes núcleos. E que a súa alcaldesa, en lugar de pedir o tapete, pediu sustitución de beirarrúas e tuberías de auga en varios núcleos. Que lles parecería, se nos facemos o mismo que fan vostedes, estos veciños todos, o que tiña que facer a alcaldesa de Moraña, que falo da de Moraña, pero detrás dela están todos os alcaldes do Partido Popular que lle enviaron as cartas, tiñan que traerlle aquí os veciños.
e facer o mismo que fan vostedes, a presión que exercen un club de fútbol e politizar un club de fútbol, traer aquí os veciños de Saiáns, por certo, tamén os veciños de Rebón, e todos os problemas que vostedes están a acarrear nos concellos, e dicirlle á presidenta, entón vostede que quere, presidenta, que se cambie un tapete que solamente ten 5 anos e non se fagan estas obras. Esta é autonomía local, señor Regades. Gracias, presidenta. Eu non vou falar máis do tema dos insultos, xa quedou claro. Se vos queredes renunciar ao tema dos insultos e a bronca política, eu creo que é constructivo para este pleno, pero está nas súas mans. E como dice usted, está todo grabado, por eso os insultos que día tras día se realizan neste pleno, todos os pontevedreses e pontevedresas saben de que bancada política salen e salen da bancada do Partido Popular. Pero eu non vou entrar nese terreno de xogo. A inmensa maioría dos concellos desta provincia entenden ben cal é o modelo que puso en marcha esta nova diputación. Esa están incorporando todas as obras do campo de fútbol ao plan concellos. Como ben o decía usted, aquí ven con un discurso, pero despois é curioso que a alcaldesa de Mos pida un convenio para facer un campo de fútbol e o cometa dentro do plan concellos, co cual estamos completamente de acordos. Pero así tamén o temos o cambio de césped en Atios en Porriño, que tamén foi feito co plan concellos, ou en Tomiño, ou en Souto Maior. Ben, como nin tan sequera, a xente do Partido Popular, os alcaldes do Partido Popular, pois non están facendo esta demanda que usted nos trae aquí. Chámame a atención que o fagan, eso sí, para o tema de Caldas. Actuacións como as solicitadas, tamén por Vilanova da Arousa, Tui, Vilaboa, son tamén exemplos de que fixeron no Plan Concellos do 2017 melloras nos campos de fútbol que teñen nos seus municipios. E a verdade, ustedes me falaba aquí de Chapela, que era un campo de fútbol privado, que non era un campo de fútbol municipal. Claro, e que xa lle dixemos aquí, nun debate, nun pleno. Bueno, pois os concellos terán que facelo a través dunha subvención a esa entidade, porque como usted sabe ben, ou creo que sabe, porque foi diputada aquí moito tempo, incluso foi asesor aquí moito tempo, non? Entón, a legislación que regula as diputacións provinciais é a mesma legislación que regula os concellos. Se o concello ten imposibilidade de actuar dentro dun campo de fútbol porque non é municipal, a diputación ten o mismo, solo a través dunha subvención a un clube deportivo, como eu estou convencido que vostede sabe con total normalidade. O noso traballo seguirá pivotando no eixo da transparencia, señor Arévalo, no eixo da transparencia. Acabouse o oscurantismo, financiando a construción e mantemento dos campos de fútbol que os alcaldes e alcaldesas consideren necesarios, como usted como alcaldesa considera necesario para o seu concello de Mos, pero tamén pabellóns deportivos, pistas de atletismo e canchas deportivas, porque vai a ser o mundo do deporte un dos nosos eixos de actuación, apostando polo deporte a través do plan concellos, das liñas de concorrencia que temos, subvencionando o funcionamento dos clubs federados, dos que compiten a nivel nacional, dos olímpicos, dos deportistas individuais. Subvencionaremos actividades como vemos facendo estes últimos 2 anos, elevando as políticas de xuventude e igualdade a toda... Toda... Señor Regades. Tenga palabra, gracias, señora. Gracias de novo. Para rematar, eu vim aquí a pedir efectivamente que houvese un plan de campos e eu poder incluir un cambio de tapete en ese plan, o que acabo de decir ao empezar a miña intervención. Evidentemente se me dixo que non e tuven que incluir no plan concellos. Un plan concellos que antes tiña máis fondos que o que ten agora e encima había un plan de campos de fútbol. Aclarado eso, lle digo tamén que xa vexo que non hai moita comunicación e non se enteran. O que lle quixen decir é que a presidenta, que vostede non debe sabelo, lle enviou unha carta ao Club de Chapela e lle dixo que foran asunto deste señor e que lle incluíra no plan concellos un campo. E siguen con ese repertorio por toda a provincia e saben que están mentindo, que os fondos non poden ser investidos en asociacións nin en clubs privados, solamente en bens municipais. Pero eu non me vou a cansar de seguilo explicando alá por donde vaya. Mire, siga falando de transparencia, que o único que saben decir
transparencia, cambio de goberno, todos somos iguales, autonomía, pero estamos aquí de este lado para aclarar unha, dúas e mil veces que todo ese palabrería barata. E aquí yo estou demostrando hoxe con unha carta impresentable, con unha carta que non é propia dunha presidenta dunha deputación, donde lle diga a un club de fútbol, vaya asunto da alcaldesa, e si pode, montelle un poquinho de barullo. Eso é o que ven a decir a carta. E pídolle máis respeto, de verdad, porque solamente palabra, as autonomías locales. Miren, vostedes levan 2 anos sin facer absolutamente nada. Empecen a tomar riendas do asunto, porque os perjudicados son os veciños desta provincia. Este era un dos buques insignia desta casa. Os campos de fútbol, o deporte. Vostede sabe todo o que hai detrás de un club de fútbol. Mire, hai pais, hai nais, hai avós, hai milleiros de voluntarios que é unha riqueza desta provincia, os milleiros de voluntarios que traballan a cambio de nada todos os días e todos os meses do ano e todos os anos para ter unhas instalacións deportivas acorde a milleiros de cativos e non gran cativos como é o caso... A todo o seu tempo, señora Arévalo. Sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a reposición do céspede sintético do campo de fútbol As Corticeiras Caldas de Reis. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, queda rexeitado por 14 votos en contra, 1 abstención e 12 a favor. Pasamos ao punto 12 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, solicitando un plan de mantemento e mellora das estradas provinciais da comarca de Pontevedra. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Moldes. Bos días. Fai 2 semanas, os componentes deste grupo visitamos distintas parroquias do rural de Pontevedra, concretamente da comarca de Pontevedra, para recoller peticións tanto de portavoces como de alcaldes que nos transmitían o estado no que se atopaban as súas vías. No Concello de Campo Lameiro nos falaban da estrada de Cachence Muriñas no lugar de Muimenta, que necesita unha actuación de ensanche e que remata as actuacións feitas cos gobernos do Partido Popular. No Concello de Barro, a estrada de Curro San Mauro Portela, estrada pola que discorre o Camiño Santiago, necesitaba unha mellora do trazado. Por certo, unha estrada na que podemos compartir incluso con peregrinos o problema que sufrían para cruzar e para poder facer o camiño. No Concello de Barro, a estrada e Igrexa de Perde Canai, mellorada hai xa 3 anos, pendente de consolidar o trazado e dotar de servicios e humanización. No Concello de Barro tamén, a estrada de Baliñas Portas, no núcleo de Piñeiro, finalizar o ensanche e mellora da estrada. No Concello de Puente Caldelas, a estrada de Puente Caldelas Sustans, repoñer unha balaustrada que foi derrubada e a día de hoxe pois segue no mesmo estado. No Concello da Lama, Cambeses Gavián Barcia, tramo duns 4 km, necesita un ensanche e mellora para completar a actuación xa executada entre Ponte do Burgo e Cambeses. Ademais, é necesario a reposición dun muro no lugar de Gavián. Todo isto son actuacións seguramente que para nós, ao mellor, pensamos que non son necesarias, pero seguramente para as persoas que están ali son moi necesarias. Logo, nós non descubrimos nada, simplemente entendemos unha forma de facer política e a de estar ao carón do veciño. Logo, nós empezamos ese día de visitas ás 11 da mañán e ás 11 da noite inda seguíamos na parroquia de Verducido, invitados polos propios veciños. Logo, vostedes, en este caso, o teñen moi fácil visitar, escoitar, falar e, sobre todo, os propios veciños lle van a decir realmente o que necesitan. Todas estas vías son titularidade da Deputación de Pontevedra. Non descubrimos nada. Nos único que fixemos foi achegarnos alí, escoitar a veciños e cada un nos foi trasladando o que les entendían. Logo nos, o que lle pedimos é que vostedes fagan o mesmo. Non pasa nada porque vostedes visiten todas as parroquias e o rural de toda a provincia. E non sabemos que existe un número importante de viais, pero canto antes empecemos a visitalos, pois antes rematamos. E a partir de aí, seguramente os plans que poidamos facer van a recoller as demandas reais dos propios veciños e das propias corporacións de cada un dos concellos. Logo, mellor, en vez de facer plans que quedan, en este caso, en descuberto ou con pouca aceptación, nos podemos centrar e facer plans que sean productivos e que den unha resposta real ao que son as demandas propias das corporacións e, sobre todo, dos veciños. Logo,
Nos o único que lle pedimos é que vostedes dialoguen un pouco máis co que son os propios veciños. Non pode suceder que se vostedes chegan a unha zona onde hai veciños non decidan baixar do coche. E polo que nos trasladan foi o que pasou onte en Redondela. Vostedes, como habían veciños que lle podían trasladar unha serie, en este caso de cuestións, deciden non baixar do coche. Nos invitámolos a que baixen do coche oficial, a que pisen as leiras, a que camiñen polas corredoiras e, sobre todo, para que miren como se atopan o que son as estradas provinciais, que neste momento as malezas en moito dos sitios, pois pasa o que pasa. Logo, en definitiva, en resumen, esta moción ven a decir un pouco o que decíamos antes, que temos a provincia abandonada, que temos o rural abandonado, que sabemos que son moitos quilómetros, que sabemos que é complexo desbrozar toda a rede viaria, o temos claro, pero que non entendemos é que vostedes se neguen a falar directamente cos veciños ou a recibir a colectivos, porque eles son os que realmente saben cales son as necesidades dos seus concellos, das súas parroquias, e, sobre todo, eles son os que nos van a axudar a gobernar mellor. E o mellor, en vez de facer plans que quedan descubertos, como xa pasou nesta casa, pois podemos elaborar plans que sirvan e axuden a recoller esas demandas e, sobre todo, que melloren o que a calidade de vida de cada un destes veciños. Moitas gracias. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Eu vou ler esta moción que destas circulares que nos deleitan cada pleno, cada dous plenos. Agora parece que o señor Molde sustituiu o señor Mondariz, que viña alén, que tamén nos vien varios plenos, ora, relévanse, non? Para facelo, eu quedome estupefacto. Leo na prensa, porque non escoitei en directo, o señor Moreira dicindo que no Concello de Pontevedra a Diputación non fai nada, pero nada, pero nada. E resulta que nesta moción aparece que non se pide nada para o Concello de Pontevedra, senón os que están arredor. Co cual, habrá que deducir que os de Pontevedra estaban ben. Habrá que deducilo. Ah, pero resulta que debe estar redactada antes hai que escoitar ao señor Moldes dicindo que as estradas provinciais no Concello de Pontevedra están un desastre, un desastre, un desastre, e poñemos lombos, pero a estrada está un desastre, non sei que historias. Francamente, quedo estupefacto. E ahora, escoitando xa, arremata. E rematamos en Verducido. Ese día que remataron en Verducido, non descubriron que o de Verducido estaba fatal, fatal, fatal. E ahora aquí escoitamos toda a demagoxia que se pinta en riba dun bache, 30, non sei que, non sei canto, demais. Home, por favor, un peleño de sentido común. Francamente, creo que antes, por que non votaron a favor do contrato? Que vai intentar resolver isto, todas estas desgracias que ustedes propoñen. O sea, esténense. Ahora monta un guirigai que en Pontevedra todo está mal, na moción non contemplo en Pontevedra. De verdad, un pouquinho de seriedade, non teño gana de tal. Solo unha puntualización, ou dúas. Primeiro, poden ustedes ir montar lío a Santa María de Xeve. Esta semana reuneuse o Consello Territorial, falouse con todos e queren lombos avance clocar. Poden ir xa para lá a montar o lío, vale? E o de Verducido tamén se falou no seu momento, quer nos clocar. Caixa algúns que non queran e saben que todas as opcións de Verducido desmarcáronse disto. Por iso están facendo ustedes o canelo ben feito. Ben, esa é a primeira. E segundo, mire, se falamos do de onte en Redondela, habrá que falar de máis. O sea, o anfitrión non vai, non queríamos falar disto, e resulta que, de paso, mandan os veciños a montala, ou a demandar, ou como queira chamar. Se decimos que non se baixou do coche, habrá que dicir que outros nin tan sequera subiron para o concello, xa que van en coche, cando era o anfitrión. Entón, mellor deixámoslo, porque estas cousas son bastante perralleiras e non ten moito sentido darlle voltas. Ora, señor Moldes, atino un pouquinho, porque facer demagoxa dáse moi ben, pero despois centrar onde está, pois non está. Repito, fale co señor Moreira, que resulta que en Pontevedra non se fai nada, e aquí non piden facer nada en Pontevedra porque non lle tocaba. E despois colle, e aquí nos pinta un panorama apocalíptico de como están as estradas en Pontevedra. Non creo que mereza moito máis comentario. Gracias, señor Mosquera. Quería contestar
Non pode constatar. A ver, señor Bas, non ten a palabra. Non ten a palabra. Señor Bas, tranquilo, escóiteme, tranquilo, que vosté alcalde, e vostede preside plenos, tranquilícese, non están nunca. Mire, señor Mosquera, de verdad non entre, por favor. A señora, el señor Moldes, falou de Redondela, de un coche que si se baixaba, non se baixaba, dos veciños convocados polo Concello de Redondela, o que fai o señor Mosquera contestarlle, nada máis. Polo tanto, ten vostede... Ai, Dios mío, de verdad, que horror, Está. Deja. Señor Moldes, ¿va a usar os seus 3 minutos? Non ha pedido, señor Moldes. Deille, señor. Se non se escoita. A primeira, por eso é importante que vostedes vayan ás asambleas, porque eu estando presente eses consellos parroquiais que vostede di, diante de todos os veciños, decían que non existe acordo con eles para colocar desa forma os lombos. Logo, ao mellor era importante eso. Vostede di aquí que ahora nos próximos días vai a ir a Santa María de Xeve e que ten o apoio e a petición de todos os colectivos. Pois eso é importante que o sepa todo o mundo, porque ahora eses colectivos apoian esas reivindicacións. Algo falla. Eu non quero decir que vostede minta, pero alguén minte. Logo, aquí algo pasa. Vostede di que non atinamos. Mire, nós, en este caso, estas 2 semanas nos tocou visitar todo o que era a comarca e os concellos que non son, en este caso, a capital de provincia de Pontevedra. Pero non se preocupe que tamén lle traeremos mocións do estado que se atopan os viais de Pontevedra. Na nosa primeira intervención, creo que falamos de parroquias que son de Pontevedra, Tromeza, falamos de Santa María de Xeve, de Berucido, que hasta onde eu sei, creo que son, en este caso, do Concello de Pontevedra. Logo, nós, por que nos abstuvemos? Simplemente porque nós o que lle pedimos é que cambien as formas. Nós estamos de acordo en que fagan actuacións, estamos de acordo en que invirtan 4, no, 4 no, en que invirtan 20, pero o que non poden facer é facer imposicións, o que non poden facer é que cada vez que fan unha obra, que vostedes pensen que o modelo de Pontevedra é o mellor e que se pode, en este caso, aplicar en calquer sitio sin ningún tipo de problema. O mellor no. O mellor é que ir a un sitio e o modelo que temos en Pontevedra cidade non é tan bo para outros lugares. Non pasa nada. Nadie, porque non sea ese modelo tan bo noutros lados, vai a decir que é malo para Pontevedra. No, pode ser moi bo para Pontevedra cidade e o mellor non tan bo para outros lugares. Pero vostedes van pola imposición e así tuvemos os problemas que tuvemos. Segunda obra, segundo proxecto que vostedes fan como prometores e segunda plataforma e segundo problema. E non nos voten a nosa culpa. Porque é moi fácil votarnos a nosa culpa, pero vostedes son os que gobernan. Asuman vostedes un pouco e fagan autocrítica e vexan onde fallan. O mellor tamén algo de culpa teñen vostedes. Non se sabemos que somos o peor, que somos os máis malos, os máis demagóxicos e que non sabemos facer nada. Pero vostedes que son tan bons, como lle pasa eso? Como rompen un goberno en Sanxenxo pola súa prepotencia? Logo escoiten un pouco, dialoguen un pouco. Sí, señores do PP, máis ou menos, estás actuando máis ou menos en 200 sitios, máis ou menos, desta diputación neste 2 anos. Quedáronse moi curtiños que só foron capaces de montar lío en 2, de 200. Quedanse moi curtiños. Claro, porque a xente é bastante máis razonable que a súa actuación. Oye, en Pontevedra, ese modelo, fixémoslo en moitas parroquias e non hubo ningún problema. Non tuveron ustedes ninguén ali para enganchar. Non tuveron. Bueno, agora tuveron, pois xa está.
Ben, e quero lle facer unha pregunta. Avalan ustedes que poñan 80 en lugar de 30, que piquen os lombos ou que se dediquen a pitar a xente que está a favor a pasar de noite a pitarlle? Eso é o que teñen ustedes aí, eso é o que tiñan, ¿eh? O que os aplausos, sí, estaban aí no medio, sí. Algún sí, non. Algún sí. No, eu pregúntolle retóricamente, porque resulta que están sumando, se quero que diga directamente, están ustedes apoyando e movendo a xente que estuvo facendo eso e a xente que está pitando, que está pitando e demais, vale? Que está pitando a xente, como están facendo en Tomeza, a xente que como tiña un peligro, pideu un lombo ali diante, pideu-no expresamente a persona porque era un peligro, non podía dormir, e ahora vanlle a pitar de noite. Pidieron eles, pidieron os veciños, ahora vanlle a pitar. Por favor, mídanse un pouquinho. Intente montarlo en todos lados, de 200 lugares en dous, que felices son. O de San Xenxo, por certo, que houve o cambio, desapareceu. Desapareceu, non tiña nada que ver con outras cousas. Nada, verdad? Nada que ver. Hombre, por favor, mídanse un pouquinho. De verdad, non sei por que gastar fósforo con isto. Gracias, señor Mosquera. Tenga agora, señor Moldes, para pechar o debate. Ahora sí pode usted contestar todo o que queira. Como fixo sempre, condea calquera ataque, calquera. E non apoiamos, pero vostede ten que ter cuidado porque eu non acuso a ninguna desas persoas. Se vostede sabe que alguna desas persoas foi os que fixo deterioro na vía, denuncios. Nos non podemos confirmar que ninguna desas persoas que están aí foron os que fixeron esas actuacións. Vostede sí, denuncios. Logo, nos non vamos a acusar a nadie sin ter probas. Nos condenamos calquera ataque que poida sufrir calquera persoa e que non este, en este caso, legalmente recollido. Logo, nos a partir de aí, o que tamén temos claro é que hai persoas que estén en desacordo en que lle poñan 18 lombos nun quilómetro, en que estén en desacordo. Tamén, e tamén teñen dereito a ser escoitados. E non por estar en desacordo, teñen que ser condenados nin atacados. Logo, como nos tamén temos que respetar as persoas que están a favor, vostede tamén que ten que escoitar as persoas que están en contra. E tamén lle digo unha cousa, seguramente eu non sexa tan listo como vostede, pero en verducido que haya 300 persoas nunha asamblea, creo que é representativo, porque seguramente sabe vostede máis mellor que a min canta población ten verducido. Que en verducido sean capaces nunha asamblea a estar 300 persoas, eu creo que é representativo. Logo, alá vostede, eu non vou acusar a ninguén, solo lle digo que o grupo do Partido Popular na Diputación de Pontevedra condena calquera ataque, calquera. Pero a partir de aí tamén entendemos que as persoas que están en desacordo en que existan 18 lombos nun quilómetro teñan dereito a ser escoitados. E tamén estamos, en este caso, de acordo que aquelas persoas que demanden actuacións para súas parroquias, como poden ser saneamiento e demais, tamén hai que darlle voz. E tamén das persoas que se queixan en que teñen socavóns, que teñen baches e que vostedes lle fan lombos, tamén teñen dereito a ser escoitados. Simplemente eso. Dialoguen un pouco. Xa sabemos que vostedes son mellores que a nós, pero demóstrenlo. A moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando un plan de mantenimento e mellora das estradas provinciais da comarca de Pontevedra. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 13 da orde do día. Moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a concesión de axudas para a dotación de vehículos a institucións, entidades sociais sen ánimo de lucro, con fins asistenciais ou deportivos. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Arévalo, que ahora mismo lle poño o tempo. Ten a palabra, señora Arévalo. Bueno, creo que ten pouco que decir isto, porque está bastante expresado na moción, que supoño que todos leeron. E, de alguna forma, bueno, para non ser moi importante toda a actividade que se fai nas asociacións, sin ánimo de lucro, tanto cultural como deportiva, e, que decilo, as de ámbito social. E, por eso, de alguna forma, nos gustaría
igual que en outros momentos pedimos outra serie de medidas que non tiveron en conta, pois nos gustaría que esta se pudera poñer en marcha. Aquí hubo pois moita inquietude pola nosa parte polo apoio a estas entidades. Para nós, pois son fundamentales, sobre todo nos concellos rurais, que son a maioría de Pontevedra, pois concellos que ao final ven como a súa actividade cultural casi está delegada nas asociacións, a súa actividade deportiva, e por suposto, pois as persoas que teñen a desgracia de padecer algunha discapacidade e que teñan a sorte de ter en un concello pois unha asociación a donde poder asistir ou a donde poder levar os seus fillos ou netos. E por eso nos parecía que era o momento de presentar esta moción, donde ao final, pois, que nos gustaría? Pois que esa política que se facía antes de, eu creo que foi pois no ano 12 ou no ano 13, que 100 vehículos se entregaron da marca Citroën con un convenio que se fixo con Citroën Galicia. A través de aí, pois, hubo moitísimas asociacións que viron como mellorou a súa calidade de vida, a dos seus usuarios. Hoxe, pois, a maioría dos que as necesitaban viron como en aquel momento estaba cuberta a súa demanda, pero hai moitas aínda que teñen a necesidade de ter un vehículo ou algunhas de ter un vehículo novo, porque o vehículo existente, pois a verdad que está, eu coñezo moitos casos, está moi deteriorado. Por eso lle pedimos que nos apoyen en esta proposta. Eu creo que aquí se falou moitísimas veces, como decía antes, das axudas, de que se reduciron, de que se eliminaron, nominativas eliminadas, despois volveron as nominativas. Bueno, pois creo que este grupo tratou sempre coas súas mocións e coas súas propostas de facerlle entender que sí ou sí había que axudar aos colectivos como se axudaban antes. E por eso, pois esta proposta vai en esa línea, de que se poida facer unha entrega de vehículos de novo a todos os colectivos da provincia, pero sobre todo, insisto nos sociais porque creo que son os máis necesarios. Nada máis. Gracias, señor Arévalo. Señor Fon, bueno, vuelvo a tocar. A ver, ahí, entonces damos. Pues sí, hay que hacer aquí cinco. Sí, ahora los cinco minutos. ¿Cómo? Tres. No, tres no, necesito más. Bueno, todo lo que se ha estado diciendo esta mañana por parte del Partido Popular sobre oír a los colectivos y diálogo se cae en esta moción. Yo la verdad es que leía la moción y quedaba ciertamente sorprendido porque no sé cómo se atreven a presentar esta moción. Esta moción es una moción para lavar la cara al Gobierno de la Xunta en unas iniciativas y en unas competencias que son de la Xunta de Galicia. Reclaman que paguemos unas furgonetas que la Xunta de Galicia debe de financiar y que ha decidido, ya hace tiempo, retirar la línea de ayuda de compra de material deportivo. Y todo esto, la verdad, a pesar de que el Gobierno de la Xunta de Galicia tiene una colaboración con entidades bancarias que esto lo podría permitir. Aquí estamos en dos viajes diferentes. La Xunta de Galicia reduce aportaciones a los clubes deportivos, mientras que la Diputación los incrementa. Por lo tanto, que el Partido Popular pretenda que se asuma desde aquí una competencia que es autonómica es ciertamente insólito. Y no somos nosotros quienes lo decimos, porque yo, la verdad, con esta moción me sorprendí, debo de reconocer, más que nunca. Tal y como leía la moción, iba cada vez más sorprendido. Pero claro, la sorpresa final fue cuando, a mitad del texto que ustedes presentan, hablan de piragüismo. Pero si mi mayor fuente de inspiración es el presidente de la Federación Galega de Piragüismo, mi mayor fuente de inspiración para lo mal que lo están haciendo ustedes es el presidente de la Federación de Piragüismo. Fíjense lo que dice textualmente ese presidente de federación sobre un deporte al que ustedes mencionan en la radio galega o pasado día 27. Textual, ¿eh? O deporte galego é de papá, ni dos avós, ni os tíos. É papá, é papá, é o goberno autonómico a Xunta de Galicia. Toma. Y a continuación añade que la desaparición de la línea de la subvención
por parte de la Xunta de Galicia es la que ha perjudicado a las modalidades deportivas que se practican al aire libre y que esa reducción y ese recorte es el que impide comprar estas furgonetas. Pero es que a mayores tiene una entrevista en el Diario de la Región, mi fuente de inspiración, el presidente de la Federación de Piragüismo, que dicen sobre el potencial del piragüismo y dice que la Federación estaban trabajando coas diputacións e os concellos para que a semente do piragüismo crezca máis nas provincias. Nos han parado a pensar por que non habla el presidente de la Federación de Piragüismo de la Xunta de Galicia. Lo que acabo de decir es literal, pero ya lo clava en la siguiente declaración. Vuelvo a leer textualmente. A Secretaría Xeral debería ser o buque insignia e abogou pola deixadez. Mire, yo no sé quién les preparan a ustedes las mociones, de verdad, pero preparar una moción en este sentido, hacer mención a deportes que se están apoyando por parte de esta diputación y hacer mención expresa en relación con un deporte que se hacen estas declaraciones. Pero todavía hay más declaraciones de este presidente. Y la última vez que estuvo con la presidenta, aquí, en esta casa, declaró: parece que non hai que agradecer as axudas das institucións públicas, pero sí que hai que facelo, sobre todo cando grazas a este goberno provincial os clubs de piragüismo están a recibir as axudas que deberían ter recibido nos anos anteriores. Pero non les dá vergüenza a ustedes presentar esta moción en relación tamén con un deporte que dicen estas cosas. Bueno, lo que ocurre es que los colectivos deportivos piensan esto de ustedes, pero también los colectivos sociales. Y aquí es donde, leyendo el texto, todavía produce más indignación. Indignación porque lo mezclan con colectivos sociales, con otro tipo de colectivos, de discapacidad y demás. Pero ¿cómo es posible hablar en nombre del Partido Popular cuando los recortes sobre la ley de dependencia han permitido que 90 personas al día, en estos últimos 5 años, hayan fallecido sin haber tenido la ayuda de dependencia? Pero ¿cómo un gobierno que ha hecho recortes de todo tipo se puede...? Señor Fon, vaya acabando. Sí, estoy hablando de colectivos sociales. Sí, sí, pero vaya acabando, digo. Sí, voy acabando, me faltan 19 segundos. Es que por lo tanto, creo que es una frivolidad venir a hablar aquí de furgonetas cuando le corresponde a la Xunta de Galicia como competencia y cuando tiene en posición crítica a colectivos sociales y deportivos. Gracias, señor Fon. No, decía que va acabando porque al principio non lle digo, tuvo uns segundos falando sin contar, non era por outro motivo. Está en deuda con una mesa. Señora Arévalo, a ver si... Ahora son tres, non? Sí, gracias, señor Mosquera. Mire, indignación é o que sinto eu escoitarlle. Frivolidade é o que dice vostede, efectivamente. Pero mire unha cousa. Cando será o día que cando lle presentemos unha moción nos falen do contido da moción e non boten balóns fora? Porque antes a Xunta, ahora a Xunta e o Goberno Central... Mire, este é o pleno da Deputación de Pontevedra. Eu non vou a falar de nada da Xunta de Galicia nin do Goberno Central. Eu vou a falar do que representamos en este momento. E a Deputación de Pontevedra ten a obligación de asistir a quen o necesita, igual que outras administracións. E a verdad que eso sí que é frivolidade. Que vostede, para contestarme, teña que acudir á dependencia, a Mariano Rajoy, a Xunta de Galicia... Sí, é igual, pero yo digo eu. Levan toda a mañán como porteiro nun partido de fútbol. A ver cantos balóns esquivamos. Pois non, señor Fon. Este vaille para dentro outra vez como todos os desta mañán que estuvemos aquí os compañeiros acertando no discurso e no contido. Mire, eu son coñecedora das necesidades dos colectivos sociais, deportivos e culturais. E, polo tanto, vostede me pode falar de piragüismo. E vostede non me pode decir que non sexa necesario
que se sigan entregando vehículos. Vostede me pode falar da dependencia, pero eu sigo dicindo que os colectivos sociais siguen necesitando axudas. Mire, eu estou en un concello donde hai un colectivo social que antes tiñan as axudas que ahora non ten, que lle retiraron vostedes. Porque eso sí que supero no facer moi ben. Eu falaba antes do buque insignia desta casa, un deles os campos de fútbol, pois outro deles eran as axudas aos colectivos. Axudas nominativas, axudas non nominativas, convocatorias e convocatorias. E o Concello de Mos este ano tivo que botar man dun curso de xardinería de Asodifisi porque vostedes lle retiraron a axuda. Iso chamase frivolidade. E vostedes seguro que nin o sabía. E despois van aos concertos das asociacións de maiores a decir que nos axudaríamos pero que lle entregamos os cartos aos concellos. Pero cantas veces van a seguir mentindo? Mire, asuman que teñen que gobernar e decidir. E se decidiron cerrarlle a porta as axudas aos colectivos sociais, asúmano e dígano. E o que lle pide esta deputada é un plan de apoio aos colectivos sin ánimo de lucro. E se a Xunta ten que axudar, nós tamén. E, polo tanto, o que teñen é que poñelo en marcha, e o mellor o problema é que non saben. Si queren, lle podemos entregar unhas bases de como fixo o presidente Louzán para poder dotar de 100 furgonetas a colectivos sin ánimos de lucro desta provincia. Porque creo que os tiros poden ir por aí. E creo que o máis lóxico é que unha moción deste tipo señora, que a aproben... Señora Arévalo, señor Fon, pediría encarecidamente que acabáramos o debate. Eu aprendí moito, xa, que me, igual me saturo. Pido yo, por favor, si quiere, interveña, claro, obviamente. Bueno. Venga, adiante. 3 minutos. A ver cómo es. Ahora no quería. Son temas muy serios y se están mezclando cosas y efectivamente que hablo de frivolidad. Y hablo de frivolidad por lo que significa mezclar las cuestiones. Y yo tengo el texto suyo, señor Arévalo. Y aquí hablan de asociaciones deportivas y hablan de asociaciones benéficas y asistenciais. Y usted dice que habla en este pleno de la Diputación. Es que es lo que he hecho yo, señor Arévalo. Es lo que he hecho yo. Y lo que ustedes pretenden es que esta Diputación pague aquellas competencias que le corresponde a la Xunta de Galicia. Si ya conocemos el truco. ¿Pero cómo puede decir que siempre decimos que no a las mociones y demás? Claro que sí. Es que ustedes, si lo decía al principio, el único objetivo cuando entran por esa puerta es solucionarle los problemas a la Xunta de Galicia. Es solucionar los problemas de competencias que no corresponden a los concellos. Y efectivamente, cuando usted habla de asociaciones de carácter social, claro que hablo de ley de dependencia. Y podría hablar de muchas más cosas, de dependencia, de alimentos básicos, de alimentación infantil. Pudiera hablar de muchas cosas. Pero mire, dado que usted conoce perfectamente cuáles son las competencias de la Diputación, lo tiene muy fácil. Nosotros acabamos de presentar una enmienda de sustitución que me imagino que no podrá rechazar si conoce perfectamente cuáles son las competencias de cada Administración. Y es cambiar el texto que ustedes pusieron por instar a la Xunta de Galicia a que asuma sus competencias y apruebe unas bases para concesión de axudas. ¿Se va a negar a esto? ¿Se va a negar a esta sustitución? Usted que presume de diputada, usted que presume de defender esta institución, ¿no sabe que estos temas deportivos estaba la Xunta atendiéndolos presupuestariamente? ¿No sabe que las competencias como alcaldesa en materia de política social corresponden a la Xunta de Galicia? Seguro que los ha reivindicado en alguna ocasión. Por lo tanto, me reitero en lo que dije anteriormente y sobre todo, me reitero en lo que dicen los demás, en lo que dicen aquellos que sufren la política de recortes de la Xunta de Galicia y esperando, desde luego, como no podía ser de otra manera, que usted acepte el cambio de este texto, pues esperamos aprobar la moción en el sentido que nosotros proponemos y que sea la Xunta de Galicia quien atienda debidamente. Gracias. Gracias, señor Fon. Señora Arévalo, ¿qué hora? 2 minutos. No sé cómo puede. Un minuto, dos, uno. No sé, a ver, esto qué pasa.
Bueno, certamente seguimos coa frivolidade, claro que sí. Pero de verdade, vostede non lle dá vergoña non saber contestarme máis que nombrar a Xunta de Galicia. Dígame, vostede non considera inxusto que unha asociación de discapacitados que se presentaban ás axudas desta deputación e se lle denegara e tuvera que buscar en outro sitio unha solución no Concello? A vostede non lle dá vergoña eso? Non lle dá vergoña asistir a un certamen de corais e ver como unha asociación ten problemas, unha asociación de maiores, para poder subsistir e decir, no, é que lle damos os cartos ao Concello e o Concello, se non vos los dá, non lles dá vergoña seguir mentindo? Pero claro que é mentira, pero claro que é mentira. Pero non me interrumpa, non me interrumpa, non me interrumpa, non me interrumpa. Mire, señor Fon, díganme como pode facer un concello para poder axudar a unha asociación. Díganos como e deixen de mentir. E o que lle estamos pedindo aquí é que apoyen os colectivos, que retomen as axudas que a retiraron desde que chegaron ao goberno. Retomen as axudas nominativas como estaban. E creo que isto por falta de coñecemento. Por falta de coñecemento. Como decía o meu compañeiro, mire, vayan máis os colectivos, vayan máis os concellos, escoiten os alcaldes e baixense do coche oficial, deixen a chulería na casa e aténdanos e pregúntenos que necesitan. Oiga, por favor, señor oiga, Fon, por favor. Señor Fon, por favor. A ver, señor Fon, parece mentira. ¿Sabes o que lle molesta? Lle molesta moito ter que votar en contra de unha moción que o que ven a decir aquí é que hai 100 colectivos máis que necesitan 100 furgonetas máis e vostedes son uns incapaces de poñer en marcha un plan de entrega de furgonetas. E se queren, lle damos unhas bases. Yo volvo a repetir. E lle rogo que este tipo de mocións, cando queiran votar en contra, oiga, traigan un pouco de argumento, porque isto sí que é frivolidade. Isto é reírse na nosa cara. Moitas gracias. Non é, por favor, por favor, por favor, señora Arévalo, señor Fon, aceptas a emenda ou non? Vale, pois entonces procedemos a votación. No, procedemos a votación. Presido o pleno nestes momentos, vale? Vale, xa está. Quer dizer, entonces vamos a facelo. Procedemos á votación. Votos en contra. Abstencións. Unha. Votos a favor. 11, non? Queda rexeitada a moción. Foro do día non hai nada. Parte de información e control. 15. Dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de maio de 2017. Algúnha aclaración, algúnha intervención? Ninguna, queda dado conta. 16. Dar conta das resolucións relativas á ratificación das liquidacións dos orzamentos do exercicio 2016 da Diputación de Pontevedra consolidado. Alguna intervención, alguna aclaración? Ben, queda dado conta. Dar conta das resolucións presidenciais. Alguna comentario sobre alguna resolución presidencial? Queda alterado o pleno das resolucións presidenciais. Rogos e preguntas. Non sei se hai algún, non sei se hai algún por escrita. Que? Sí, a ver. Ande máis. ¿En qué punto estamos? Vamos a preguntas. Señora Digna, tiene la... Bos días. Temos dos rogos dende o Partido Socialista para facer. Visto que non foi aceptada por parte do Partido Popular a enmenda que presentamos a súa moción, a que acabamos de debatir agora mesmo, na que solicitábamos que se instase a Xunta de Galicia a que asuma as súas competencias e recupere as liñas de axuda para o suministro de material deportivo e a compra de furgonetas tal e como veñen solicitando as diferentes federacións deportivas e asociacións sociais. Polo tanto, rogamos á Presidencia que inste a Xunta de Galicia
a que apruebe unas bases para a concesión de axudas para a dotación de material e furgonetas para institucións e entidades sociais sen ánimo de lucro con fins asistenciais ou deportivos. Tengo outro, pues volvo a dar. Recorden que teñen tasados os números de rogos. Delle. Sí, señora. Para que se vexa que sí, a Diputación de Pontevedra escoita as asociacións e sí recibe as asociacións e sí está cos cidadáns e cidadáns de Pontevedra, a Asociación Abelaíña ven de presentar unha nova edición do proxecto Achego na Diputación de Pontevedra, co que buscan dar resposta á inexistencia de recursos nesa comarca para a atención de persoas con enfermidade mental e as súas familias. Este proxecto no ano 2016 atendeu a 60 persoas e foi pola Consellería de Política Social en colaboración con FEAFES Galicia, pero este ano é bo que a bancada do Partido Popular escoite isto, no que están atendendo 84 usuarios e usuarias e a propia Asociación Abelaíña a que está asumindo dende principios de ano a continuidade con recursos propios. Por elo rogamos a Presidencia que solicite a Consellería de Política Social que apoie o proxecto Achego da Asociación Abelaíña tal e como fixo no ano 2016 e solicite o Presidente da Xunta de Galicia aposta en marcha de maneira urxente e a través das competencias das Consellerías de Sanidade e de Política Social de algún dispositivo programa específico que dé cobertura ás necesidades de atención básicas en saúde mental en toda Galicia. Moitas gracias. Gracias, señora Rivas. Tomamos nota do seu prego. Señora Muñoz. Lo mío es una pregunta, presidenta. Quería preguntar al Gobierno provincial qué previsión tiene para la finalización de las obras de reparación de la pista y los baños del pabellón del Instituto de Beade, porque los vecinos están preocupados porque pasan los meses y la obra no se acaba. Muchas gracias. Y contestaremos por escrito a todas las cuestiones que usted dice, pero decirle, señora Muñoz, en todo caso, para súa información, que había un proxecto que non cumplía coas normas legais, que tivemos que, como en tantos outros, volver a facer un novo proxecto que si cumpla coa normativa e, ademais, estamos asumindo unha competencia que era da Xunta de Galicia e que non lle fixo frente. Pero, en todo caso, as cuestións todas de datas e as contestaremos por escrito de forma inmediata. Sí, bo día. A Deputación vén de presentar a listaxe de estradas provinciais que forman parte dun plan de... Perdón, señor Jacome. A Deputación vén de presentar a listaxe de estradas provinciais que forman parte dun plan de mellora de sinalización horizontal. Podría ser máis concreta a Deputación e marcar a previsión de datas que ten para a execución da obra na EP D08 e o Vilanova a cal carece de vir a rúas e só ten dous pasos de cebra ao longo dos seus 3.100 metros? E contestaremos por escrito tamén de forma inmediata. Hai algunha pregunta, ademais, que fixe usted por escrito tamén sobre outras infraestructuras que non sei se xa lle deron ou se... Pois está, lle contestaremos de forma inmediata. Gracias. Si quería facerlle un rogo, señor Fon, antes me sentín aludida, non puden aclarar o que quería decir, ahora yo vou a decir, mire, lle rogo que revise as actas, porque a veces un cando intervén no pleno o mellor non é consciente do que dice. Eu algún día lle chamei a vostede machista, estou non recordando eu. Pois mire, revise as actas, porque hai un comentario seu que no seu momento fixo moito daño, pero desde logo que se ahora o lee ainda chirría máis. Vostede lle dixo a miña compañeira, non me gustas tan tranquila, te prefiero máis tensa. Entón, ese tipo de expresións lle rogo que as controle. Gracias. Señora Arévalo, en todo caso, vostede sabe que os pregos se lle fan ao Goberno, non a voceiros dos grupos políticos. Polo tanto, que non conste en acta este rogo porque non ten sentido. Gracias. Señora Aragunde. Sí. Rogo. Aragunde,
que tenga palabra. Rogo, señora presidenta, que non se diga que eu saquei unha fotografía, ningún documento, porque o que eu fixen foi solicitar fotocopias. E foron fotocopias as que eu si trasladei ás cofradías de pescadores despois de que a presidenta da Deputación dese unha rolda de prensa explicando e dando a coñecer esas axudas. Polo tanto, non se diga o que non é certo. E rogo, señora presidenta, teña a ben atender a solicitud que acaba, de facer miña compañera Nidia Arévalo na súa persona como presidenta. Señor Aragunde, repito, e quero que conste en acta que o señor Aragunde no seu dereito a solicitar información tivo uns documentos, non solicitou absolutamente ningunha fotocopia, entre outras cousas, porque as fotos que sacou con móvil eran asuntos internos, non públicos, que fixo públicos entregándolle esas fotografías feitas con un móvil ás cooperativas, que eso é un problema administrativo forte, non imos tomar ninguna medida, pero lle prego que non volva vostede a sacar fotos cun móvil de datos internos que non son públicos, exclusivamente, repito, cun móvil, fotografías de datos internos, gravísimo, gravísimo. Señora Aragón, ¿hai algunha pregunta ou rogo máis? Pois non habendo máis rogos e preguntas... Quero facer, pois, en lugar de facerlle ao señor Fonco...